¿Para dónde vai o Sergio? Bueno, vou preguntar si está. Ben, boa tarde a todos e a todas. Benvidos a esta primeira sesión plenaria do ano 2026 no Concello de Vilalba e, ademais, primeira que celebramos neste novo salón de plenos. Así que, bueno, benvidos a todos e a todas, aos veciños e veciñas que nos acompañan e tamén aos concelleiros e concelleiras e tamén ás persoas que novamente nos poden seguir a través da canle de YouTube nesa retransmisión do pleno. Imos empezar a orde do día do pleno de hoxe. O punto primeiro é a aprobación, se procede, da acta da sesión ordinaria anterior correspondente ao 27 de novembro do ano 2025. Non sei se algún voceiro ou voceira quere intervir neste punto. Ben, procedemos á votación deste punto primeiro, que é a aprobación da acta da sesión anterior. Votos a favor? Ben, queda aprobada por unanimidade. Imos pasar ao punto segundo da orde do día, que é a aprobación, se procede, da conta xeral do exercicio 2024 no Concello de Vilalba. Ben, teñen os concelleiros e concelleiras a documentación correspondente a esta conta xeral do exercicio 2024 no seu poder. E, ademais, xa foi sometido a dictame da Comisión de Contas exposto ao público sin que se presentasen alegacións e, por tanto, procede hoxe a votación desta conta xeral. Anticipándome, probablemente, a postura dos distintos grupos, gustaríame explicar que o Concello estivo nunha situación de ausencia de interventor-interventora ata outubro do 2025 e eso fixo que a elaboración deste documento técnico tivese que retrasarse. O documento está completo, teñeno todos a súa disposición. Non nos gustaría, como equipo de goberno, atrasar esta rendición de contas. É unha consecuencia directa de intentar que este documento se elabore con rigor e a calidade que se exixe e, por tanto, esta conta xeral obedece a unha información fidedigna que permite que se faga un control externo e transparente, que é os valores que persigue a norma que o regula. Non se trata de defender o retraso da conta xeral, senón de explicar que a veces, aínda que a vontade sexa facer as cousas como as hai que facer e dentro dos prazos establecidos, a veces hai causas que son alleas á vontade do goberno municipal. Non obstante, a conta xeral non é un documento político, é un documento técnico que serve para comprobar a situación económica e a xestión dos fondos públicos do Concello e a documentación me remito. Si tiveron a ocasión de analizala, verán que no que ten que ver co resultado do exercicio, o Concello ten un resultado positivo, os ingresos foron inferiores aos gastos. Ademais, o Concello tivo máis recursos no ano 2024 para facer fronte aos servizos e aos investimentos, gastouse de un xeito controlado e axustado. Ademais, o Concello é solvente, ten unha situación económica saneada e, tamén poden ver o nivel de execución do orzamento que foi alto e, ademais, eso garantiza que os recursos públicos se convertan en servizos, en investimentos reais. O resumo que fago é que preferimos facer as cousas
Ben, aínda que con retraso, o que se trae hoxe a este pleno é unha conta xeral que reflicte unha xestión económica responsable, un concello solvente, sen débeda, con máis ingresos, con gastos controlados e con capacidade para seguir prestando servizos á veciñanza. Vamos a abrir agora un turno de intervencións, así que non sei se por parte do Partido Popular quere intervir alguén. Hola, boas tardes a todos e a todas. Bueno, a explicación que dá a alcaldesa de por que houve retraso na presentación destas contas vamos a aceptar, porque tampouco nos queda outro remedio. Pero o que non entendo é por que non se levou a conta xeral á Comisión de Asuntos do Pleno. Porque a conta xeral vai á Comisión Especial de Contas que celebramos no mes de decembro. Vale, mira, nada, esa era a pregunta. Vilalba Berta. Ben, boa tarde a todas e a todos, pouquiño que engadir, non? Como membro do equipo de goberno falamos, como ben dicía a compañeira Marta Rouco, dun documento técnico, non é suxeito de debate político, e neste sentido o voto do Grupo Municipal de Vilalba Berta vai ser favorable. Bénega. Sí, o noso voto vai ser favorable. Ben, pois quedando expostas os distintos posicionamentos por parte dos grupos políticos, imos proceder a votar este punto segundo de aprobación da conta xeral do orzamento do exercicio 2024 no Concello de Vilalba. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, pois queda aprobado este punto segundo cos votos favorables do BNG, o Partido Socialista, Vilalba Berta e a abstención do Partido Popular. Imos pasar ao punto terceiro, que é a aprobación se procede da prórroga do contrato para a prestación do Servicio de Asistencia a Domicilio, o SAF, para elo, pois vou a facer unha breve explicación. Saben todos os concelleiros e concelleiras, porque teñen tamén a documentación, que este contrato pois ten a posibilidade de prorrogarse por un ano máis. Neste momento, pois, temos unha empresa que funciona ben e que se está dando un bo servicio aos usuarios e usuarias e tampouco hai queixas por parte do persoal e, facer agora unha nova licitación, pois, levaría implícito un incremento seguramente sobre o custe deste servizo, así que, a proposta que se fai é de manter as condicións que temos neste momento, o prezo hora, sobre todo, que estamos pagando rondando os 21 euros hora, e prorrogalo un ano máis. Non sei se algún grupo quere intervir neste punto. Partido Popular. Vilalba Berta. BNG. Ben, pois procedemos a votar este punto terceiro, correspondente á prórroga do contrato do SAF. Votos a favor? Queda aprobado este punto terceiro por unanimidade. Pasamos ao punto cuarto, que é a aprobación se procede do proxecto de obra de cuneta transitable no acceso a Corvite dende o núcleo urbano de Vilalba. Para elo, voulle dar a palabra ao concelleiro responsable de infraestructuras rurais, Modesto Renda, para que dé conta deste proxecto. Ben, o proxecto que defenderemos a continuación é, o meu modo de ver, un dos proxectos máis ilusionantes, un dos proxectos máis importantes e, sobre todo, isto é o máis importante, non? Un dos proxectos máis agardados do que vai de mandato. E a razón disto está nunha cifra, 30 anos, dice pronto, 30 anos levan os veciños e as veciñas do lugar de Corvite reclamando do Concello a construcción dunha beira rúa que os conecte co centro urbano. Agustín Bamonde, Gerardo Criado, novamente Agustín Bamonde, Elba Veleiro e os veciños e veciñas de Corvite pagando impostos como urbano, pero cos servizos da máis recóndita parroquia do noso rural. Non hai veciño, estou absolutamente seguro, de Corvite ao que un alcalde de Vilalba non lle prometera as tan ansiadas beirarrúas. Unha, ao meu modo de ver, burla
e tamén, ao meu modo de ver, unha discriminación que me atrevería a cualificar de histórica no noso concello, coa que pretendemos rematar en poucos meses executando unha senda peonil que baixo a fórmula técnica de cuneta transitable porá fin á situación de perigosidade que se dá cando os residentes e as residentes deste núcleo teñen que percorrer a pé o tramo escaso medio quilómetro que os separa da rúa de Muras, pois para facer as súas compras ou xestións no centro, como antes dicía, urbano. Así, a obra que hoxe presentamos diante dos grupos con representación unirá pola marxe esquerda en dirección Goiriz e Román e cun ancho de 1,5 metros de uso exclusivamente peonil ou, como tamén dicía antes, algo máis de medio quilómetro que vai dende a fonte do barrio ata o núcleo urbano, sin que isto, é moi importante, afecte nin ao ancho do vial que seguirá sendo exactamente o mesmo, nin ás parcelas coas que limita. Se me permiten, señores do Partido Popular, a excusa que durante anos vostedes utilizaron no tocante á necesidade expropiatoria aos particulares lindeiros, este goberno non só a superou, senón que a aumentou en termos de solución en base a criterios técnicos e con vontade política, que basicamente significa que a superou e a mellorou con ganas de facer as cousas. O custe desta nova actuación será de 79.050,51 euros, incluída a necesaria mellora da rede de pluviais, a pavimentación con formigón de 10 centímetros de espesor e a implementación de medidas de calmado do tráfico ata un máximo de 30 km por hora. Por último, e no tocante ao inicio das obras, estas terán el lugar, como así xa acordamos cos veciños e veciñas, unha vez rematamos co plan de mellora e renovación de vías e camiños rurais que dende a área de infraestructuras rurais temos deseñado, como sempre dicimos, en beneficio do noso rural. Por tanto, agardando o voto favorable de todos os grupos aquí representados, quero agradecer non aos veciños e veciñas de Curbite pois esa reivindicación de tanto tempo, ese esforzo que moitos deles fixeron asistindo ás reunións que dende o Goberno Municipal convocamos no lugar e agardando que poidan verse beneficiados dunha obra que creo humildemente de xustiza para todas e para todos eles. Moi ben, moitas gracias. Partido Popular. Moi boas a todos e a todas. Nada, escoitando un pouquiño ahora aquí as verbas do vicealcalde Modesto Renda, entenderíamos que a obra está, bueno, que é lexítima, que é necesaria e demais, non? Pero, bueno, repasando un pouco a documentación que nos trasladaron, o proxecto marcaba que ese ancho de vía era pola necesidade de cruzamentos de vehículos e demais, en ningún momento marcaba o tema de peonil, non? Entonces, de feito, justifícase o ancho das obras como, bueno, esa cuneta transitable, que ese formigonado da cuneta, para que poidan cruzarse dous vehículos nunha rúa que sí que é certo que bueno, acarrea moito tráfico de toda a población que poida vir desde Román e das aldeas que transmitan, bueno, que veñen ao casco urbano a través delas, non? Pero hai unha cousa un pouco incongruente, non? O que dicía ahora na explicación previa, que se marcaba pola necesidade dese tráfico peonil para garantir a seguridade, non? Entón, por iso votamos un pouquiño en falta, ao mellor, que non teña esas medidas que poden ser moi necesarias para garantir a seguridade, como pode ser a iluminación, que poida ser incluso esa separación de tráfico rodado o tráfico peonil, que incluso ao mellor, pois ás veces, aínda que se faiga ao mellor, entendo que desde a boa intención é por mellorar ese acceso, pero que poida haber, bueno, un pouco, digamos, falando un pouco do lado da seguridade, que pode incluso ser un pouco contraproducente, non? Tamén había un pouco, volvendo á explicación previa do proxecto, que así tamén nos lo trasladaron moitos veciños desa contorna, que estaban sufragando e tiñan, lóxicamente, que tiñan os seus dereitos de que estaban pagando os impostos como calquer veciño do casco urbán e non estaban recibindo os mesmos, digamos, os mesmos dereitos ou que podían estar en igual de condicións que o resto, non? Entón, por iso, neste proxecto meu tamén votamos en falta, pois que incluso, xa lle digo, que non viñese un pouco máis completo, con un proxecto un pouco máis ambicioso, non? De cara que pode ser o proxecto mellor de cara da área do compañeiro Modesto,
que non viñese máis completo e que non viñese pois, co tema dos servicios completos, servicios de abastecemento, servicios de iluminación, e como lle digo un pouco, pois, por guardar un pouco a seguridade dos veciños. Por iso, nada, va adiantar que o noso voto neste caso vai ser a abstención se o proxecto viñese un pouquinho máis completo e puñese vindo, digamos, con todos esos obxectivos que nos marcou aquí ora o vicealcalde, pois podría ser a favorar. Nada máis. Partido Socialista. Sí, nós vamos estar totalmente de acordo co proxecto. Dicir que non se acometeu antes porque parece ser que antes había terrenos privados e, sobre todo, ora parece ser que eso debe ir todo en dominio público do 1,5 metro e, evidentemente, nosotros vamos estar conformes con eles. Non hai donde sacar máis metro. Nos gustaríanos, por eso, a min gustame a noso grupo que señan máis amplos, pero se non hai donde sacar máis de 1,5 metro, pois parece-nos ben as sendas peoniles e, sobre todo, con seguridade. Por lo tanto, nós non o cometimos en base ao criterio de que nos parecía bastante estreito, pero de acordo totalmente. Venega. Sí, noso voto vai ser favorable a esta. Ben, bueno, pois sabendo... Por alusións, por respostar algunhas das cuestións que poñía enriba da mesa o Partido Popular, porque me gustaría aclarar. Sin problema, sin problema. Ben, moi rapidamente, porque creo pola intervención do voceiro do Grupo Municipal do Partido Popular que non se entendeu ben o proxecto o que pretendemos facer neste vial. Dicimos que o vial non se toca, o ancho actual da capa de rodadura pola cal transcurren os vehículos, como decíamos, en dirección Román, en dirección Goiriz, vai ser exactamente o mesmo. O que facemos, por explicalo dun xeito visual, é transformar unha cuneta nunha cuneta transitable onde todos os servizos e o tránsito das pluviais siga pasando, pero non a través da terra, senón a través dunhas tubaxes que van por debaixo exactamente pois da capa de zaorra artificial que sirve de base e despois da capa lóxica de hormigonado. Por tanto, non o facemos máis ancho porque facelo máis ancho implicaría ou ben reducir a capa de rodadura do vial, o que sería un perigo pois para o tráfico rodado, ou expropiar o que ten que ver coas parcelas dos particulares. Estamos contemplando a posibilidade de que hai unha delimitación moi parecida á senda pionil que vai dar a piscina da Madalena, a piscina cuberta, que creemos que funciona ben como fórmula, e por último, no que ten que ver coa iluminación, creo foi na anterior legislatura cando se renovou a iluminación nesta zona e os veciños tampouco nos trasladaron unha necesidade. Por tanto, aclarar eses criterios e nada máis. Ben, pois aclaradas estas cuestións e habendo todos os grupos pois manifestado o sentido do seu voto, imos proceder a votar este punto número 4, que é a aprobación do proxecto de obra de cuneta transitable no acceso a Corvite dentro do núcleo urbano de Vilalba. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Ben, pois queda tamén aprobado este punto 4 cos votos a favor do Partido Socialista, Vilalba Berta e o BNG e a abstención do Partido Popular. Imos pasar ao punto número 5, que é a aprobación se procede do expediente de contratación para o servicio de suministro de enerxía eléctrica para as dependencias e instalacións de titularidade do Concello de Vilalba. Para este punto ten a palabra o Concelleiro de Servizos. Moi boa tarde a todos e a todas. O propio encabezamento e o propio punto que ora vamos a tratar pois denota a importancia que ten na Comisión de os servicios, no desenvolvemento dos servicios públicos a desenvolver por este Concello. Un procedimento regrado, un procedimento que teñen todos os concelleiros, os grupos, o expediente ao seu completo e que pois entendemos e que pretendemos que esteña, pois, bueno, como moito ao longo dos 3 vindeiros meses xa licitado e axudicado. Como poideron ver na documentación que se está a disposición de todos os grupos, trátase de dunha licitación aberta por un procedimento armonizado no cual se vai a licitar, se vai a axudicar en primeiro lugar un suministro por a duración de un ano, si ben é posible, ten a posibilidade de poder engadirlle 2 anos máis, 1 máis 1, o sea que ao final serían 3 anos. O orçamento base da licitación son 505.981,95 euros por un ano, facendo un total, chegado o caso dos 5 anos, 1.756.300,91
euros. Esta proposta que se fai agora, que pretendemos aprobar, leva pois 12 acordos. O primeiro, evidentemente, é a suministro de enerxía eléctrica para as dependencias e instalacións de titularidade do Concello de Vilalba, aprobar os pregos e as cláusulas administrativas. Terceiro, proceder á aprobación dos créditos referenciados que están xa perfectamente regulados e aprobados pola intervención e pola Secretaría do Concello, e hasta un punto número 12, no cual se dá traslado desta resolución do contido do mesmo ao Pleno da Corporación para que en todos no seu conxunto seña aprobado por este Pleno. Tomas en base o gasto, e tanto o gasto como os puntos de suministro do último Concello para a base de licitación. Os pliegos son feitos por teñen un tecnicismo importante, no cual, eu tampouco son quen de explicar o porqué o precio, pero si sei que están perfectamente documentados e que será perfectamente publicitado para que, se alguén quere facer durante ese momento algunha aclaración, o propio redactor dos pliegos poda dar as explicacións convenientes. Por lo tanto, son 12 puntos que temos que aprobar nesta proposta de resolución e, en vista a documentación presentada, dicir só por rematar que ten que ser pola súa cuantía publicado no Diario Oficial da Comunidade Europea e pola cuantía, pola modalidade do contrato do sector público que hoxe se trae aquí. Ben, non sei se algún grupo quere intervir neste punto. Partido Popular. Ben, estamos de acordo en que, efectivamente, o suministro de enerxía eléctrica ao Concello de Vilalba é, cando menos, un pouco complejo. Ten moitísimas dependencias, e os puntos de suministro que ten a día de hoxe son innumerables. O feito de traer aquí este tipo de contrato para que sexa digamos, que o suministrador que ofrezca o mellor precio, que me parece evidente que o que nos vai a suministrar vai a ser da mesma condición que nos suministre un que nos suministre outro, e o precio neste caso que nos parece importante que se faiga facer, digamos, que esa condición. Como ben acababas de dicir ahora mismo, é complejo, cando menos é técnico, e non nos encontramos nós, polo menos, en condicións de ter un criterio o suficientemente bon como para poder valorar isto. Por lo tanto, nosotros, á vista disto, o noso voto vai ser a abstención. Non estamos en contra de que isto se celebre, pero quedamos a espera de como se desarrollen o contrato. Moi ben. Vilalba Berta. Ben, o noso voto, por suposto, vai ser favorable. Toda medida que vaya encamiñada ou pretenda supor un aforro para as arcas municipais é benvida e, por tanto, valoramos moi positivamente este punto a debate neste pleno. BNG. Entendemos o mesmo, que o noso voto vai ser favorable porque supoñemos que se lle adjudicará a mellor oferta, por lo tanto, nada que decir. Ben, bueno, como xa explicou o concelleiro de Servizos na súa intervención, os pregos desta licitación foron realizados por unha empresa especializada. Si ven vostedes, o importe que vai a pagar o Concello de Vilalba por o suministro de enerxía eléctrica e o comparan co que pagan outros concellos do redor, incluso máis pequenos, comprenderán que é unha cifra bastante axustada e que obedece a anos de políticas que se aplicaron para controlar o gasto desta enerxía que se dedica á enerxía eléctrica. Tal e como explicou, é un contrato que se vai a facer por un ano e hoxe esos 12 puntos inclúen a aprobación do expediente de contratación, do prego de cláusulas administrativas, dos créditos referidos para facer fronte a esta licitación, da publicación do anuncio no Diario Oficial da Unión Europea, a designación dos membros da mesa de contratación e demais trámites que haxa que facer nesta licitación. Por tanto, entendo que, habendo exposto xa todos os grupos o seu posicionamento, podemos proceder á votación deste punto número 5. Votos a favor?
Votos en contra, abstencións. Ben, pois queda aprobado tamén este punto número 5 cos votos a favor do Partido Socialista, BNG, Vilalba Berta e coa abstención do Partido Popular. Imos pasar á actividade de control e ás mocións políticas e o primeiro dos puntos, o número 6, pois é unha dación de conta das resolucións da Alcaldía e dos acordos da Xunta de Goberno local desde a última sesión ordinaria do Pleno. Teñen todos os concelleiros e concelleiras á súa disposición a información e este punto é simplemente dar conta ao Pleno o mesmo que o punto número 7, que é unha dación de conta dunha comunicación que nos fai a Secretaría Xeral da Lingua das modificacións de topónimos neste Concello no nomenclator de toponimia de Galicia. É unha relación de modificacións de nomes de lugares en distintas parroquias do noso Concello que fai pois a Secretaría Xeral da Lingua e que, bueno, pois está a disposición de calquera que o queira consultar e que se trae a pleno simplemente como unha dación de conta. Pasamos ao punto número 8, que é a moción do Bloque Nacionalista Galego para reclamar que se garanta un financiamento xusto e un modelo público do servicio de axuda no fogar. Ten para a defensa desta moción a palabra o voceiro do BNG. Ben, vamos a ver, vou a ser moi breve, non me vou a dedicar a ler a moción en sí, senón a explicar por que presentamos esta moción e en base a que non estamos de acordo pois co acordo da FEGAM que entre o Partido Popular e o PSOE acadaron recentemente, non? Entre eles os dous pactaron incrementos a 16 horas en 2026 a 16 euros hora, un incremento de 17 euros hora en 2027 e un incremento de 18 euros hora a 2028, cando a día de hoxe en concellos como Porriño as horas están a 23,79, en Vila de Cruces a hora ordinaria a 23,31, ou domingos e festivos a 26,81, ou no Concello de Láncara, en donde unha hora ordinaria é a 24 euros hora. Tendo en conta que nos queixamos sempre de que os concellos estamos asfixiados polos gastos que nos trae, que leva consigo o SAF, e tendo en conta que o SAF é un servizo que debe de asumir a Consellería e o Goberno Central, non entendemos que se pacte e se chegue a un acordo destas características, en donde claramente os concellos van a ter que seguir poñendo cartos en riba da mesa e así quedaremos sin presupostos para outros motivos, para outros temas. En todo caso, leo a parte final, o abeiro dos postos BNG de Vilalba somete a debate e a aprobación do Pleno a presente moción consoante os seguintes acordos. Reclamar a Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado un incremento progresivo do financiamento do Servicio de Axuda ao Fogar, SAF, ata acadar que a Xunta aboe aos concellos ca cantidad de 17 euros hora con carácter retroactivo desde xaneiro do 25, 20 euros hora en 2026 e que asuma o 100% dos custos en 2027. No punto segundo, solicitar á Xunta de Galicia que impulse un novo modelo público de cuidados coa creación dun instrumento de benestar social que substitúe o actual servicio baseado en horas por un modelo integral e personalizado no que se poña as persoas no centro das políticas sociais, coa creación dun organismo similar ao Sergas, máis que para os servicios sociais, co que pode atender de xeito integral e eficiente a todas as persoas. Dar traslado desta moción á Presidencia da Xunta de Galiza, á Consellería de Política Social e Igualdade, ao Goberno do Estado, á FEGAM, aos grupos parlamentarios do Parlamento de Galicia e aos concellos da comarca, convidándoos a aprobar mocións e iniciativas neste mesmo sentido. Nada máis. Se queren algunha aclaración máis, pois podería facela. Ben, Partido Popular. Ben, tiña aquí preparado un argumentario, pero como o señor do Bloque, o señor Alvite, foi breve, pois eu tamén vou ser breve. Non vamos a aprobar esta moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego, votaremos en contra, porque creo que hai que congratularse de que recentemente se aprobara unha subida no precio da hora a 16 euros a hora, neste ano, po ano seguinte 17, po ano seguinte máis 18 euros a hora. Creo que é bon para os concellos, sei que para os concellos é unha carga importante o tema do SAF, como xa ten repetido moitísimas veces a alcaldesa en diferentes medios de comunicación, pero creo que ahora hai que ser realistas. Se a Xunta de Galicia decide pasar de 12 euros a hora a 16 euros a hora, eu creo que é
é un bon acordo. É un bon acordo que chegou a FEGAN coa Xunta de Galicia e creo que os concellos, pois, nese sentido, deberían estar contentos. O mellor o que teríamos que pedir desde aquí, desde os concellos, pois é que o Goberno do Estado que cumplir o que lle corresponde, non? Eu creo que sabemos todos que o Estado, lle debe a comunidade galega pois en torno a 2.500, 2.900 millóns de euros por tema de dependencia, non? Entonces, eso sí que o mellor o que tiña que reflexar nesta moción o Bloque Nacionalista Galego, non meterse sempre coa Xunta de Galicia, porque o Estado tamén ten moito que dicir no tema da dependencia. Por eso non vamos a votar a favor desta moción. A exposición de motivos que comenta o señor Albite, dice, achacando que noutros concellos pois teñen un precio ahora de 23, 24, 25, bueno, fai uns segundos, uns minutos, acabamos de aprobar unha prórroga do contrato por 21 euros ahora aquí en Vilalba, non por un ano máis. Entón, bueno, pois temos que felicitarnos de que a FEGAN chegar a ese acordo coa Xunta de Galicia de 16 euros a hora, co cual, se costa 21, pois o costo para o Concello é moitísimo menor. Por eso non podemos, nin entendemos a que ven esta moción, ademais, ainda entendemos menos sin facer ningunha mención ao trato que está facendo a dependencia o Estado español. Nada máis. Ben, neste punto vou intervir tamén como voceira do Grupo Socialista. Eu creo que poido falar en primeira persoa pois do que aconteceu nesa executiva da FEGAN, pois formo parte da mesma. Levábamos pois 2 anos, os últimos 2 anos negociando coa Consellería de Política Social pois un incremento do prezo hora do SAF. No primeiro momento as posturas estaban moi alonxadas, pois a postura da Consellería era de 14 euros hora para este ano. Na executiva da FEGAN díxose que un prezo para empezar a negociar serían os 17 euros hora de xeito inmediato, e froito desa negociación e despois de varias reunións, pois a proposta que fixo e a que foi obxecto de acordo foi 16 euros para este ano, 17 para o ano que ven e 18 euros para o 2028. É verdade tamén que non é pois o mellor dos acordos, pero tamén hai que ter en conta que a FEGAN ten un estudio que fixo dos distintos servicios de axuda no fogar nos distintos concellos de Galicia, e o precio medio que se está pagando neste momento está nos 20 euros. Tamén é verdade, e non podemos ser cínicos nese sentido, que hai unha aportación que fan os usuarios que ronda en torno aos 2 euros de media. Se temos en conta o que vamos a pagar este ano no Concello e descontamos eses 2 euros, a realidade é que estamos moito máis preto dese 100% de financiación do que estábamos con 12 euros. Probablemente non esteñamos no mellor dos escenarios, pero os concellos o que necesitamos é pois ter xa eses recursos, e isto vai nos a permitir telo. Despois o falaremos no punto que ten que ver con unha moción que presenta o Partido Popular sobre o orzamento en Vilalba, pero este acordo no seo da FEGAN coa Xunta de Galicia é a diferencia entre que este ano poidamos facer algún gasto no Concello de Vilalba a maiores de cubrir os servizos que xa temos comprometidos ou non, e esta situación pois repítese ao longo de todo Galicia en todos os concellos. Sí que é verdade que algunhas das licitacións que se están facendo neste momento, pois os estudios din que poden rondar os 24 euros, hai que ver finalmente como quedan esas licitacións, pero, bueno, tamén creo que reclamar á Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado un incremento progresivo do financiamento ata chegar ao 100%, que é o que di a norma, pois non vai en contra dese acordo suscrito na FEGAN, e creo que ese é o camiño que hai que seguir, e calquera dos puntos desta moción pois o suscribimos plenamente, e calquera avance a maiores dese acordo da FEGAN benvido sexa, porque redundará nunha mellor situación de todos os concellos de Galicia, e, por tanto, o noso voto vai a ser a favor. Vilalba Berta. Ben, pois un poquinho na mesma liña, non? Eu coido que toda a negociación, e tamén o vivimos día a día, Vilalba Berta fai parte dun goberno de coalición co Partido Socialista, e iso implica que temos que negociar, e as dúas formacións políticas temos que renunciar a unha parte dos nosos supostos de máximo en aras do acordo. Entendo que é o que aconteceu na negociación da FEGAN e máis da Consellería. Por tanto,
Iso valorámoslo positivamente pola razón que comentaba a señora Marta Rouco, pero vamos votar favorablemente o proposto na súa integridade polo Bloque Nacionalista Galego, entendendo que se dendo municipalismo non se levara tanto tempo empurrando na dirección de forzar a Consellería a asumir esa suba, seguiríamos no mesmo punto e os concellos seguirían asumindo esa extraordinaria carga que aínda en parte asumen. Por tanto, valoramos positivamente a proposta que fixo o señor Alvite, votaremos a favor, entendendo que as negociacións son complexas e que máis vale un mal acordo que ningún. O noso voto favorable. Ben, non sei se o voceiro do BNG quere volver a intervir. Sí, por favor, moi brevemente. Decirle ao Partido Popular que, primeiro, nosotros cargamos por igual e o 50% ao Goberno Central e a Xunta de Galicia, que son os encargados de financiar este servizo, non os concellos. A iso nos referimos claramente. Bueno, si é preferible levar 3 paus a levar media dúcia, pois evidentemente é preferible levar 3, pero sinto que se conformen con eso. A fin de contas, o máis perxudicado é o noso Concello e esta moción está presentada para que o noso Concello dispoña de máis recursos que redundarán en beneficio de toda a cidadanía do Concello. Nada máis. Partido Popular. Home, dicir que dá paus por igual a Xunta de Galicia co Goberno do Estado. O Bloque de Vilalba somete a debate a aprobación do Pleno a presente moción, reclamar a Xunta de Galicia no punto primeiro, no punto segundo solicitar a Xunta de Galicia e no punto terceiro dar traslado desta moción á Presidencia da Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia ou o Goberno do Estado? Perdón, falen cada un no seu turno de palabra. Reclamar a Xunta de Galicia ao Goberno do Estado. Vale. Segundo, solicitar da Xunta de Galicia. E terceiro, dar traslado a moción á Presidente da Xunta de Galicia, a Presidencia da Xunta de Galicia, Consellería, etc. Bueno, é o Goberno do Estado. Comentado iso por parte do señor Alvite, podemos facer unha cousa. Como ben acaba de dicir o Bloque Nacionalista Galego, que quere é que o SAF non desaparezca dos municipios galegos. Ben, o Partido Popular tampouco desexa eso por nada do mundo, non? Entón, por coherencia, este partido que pode facer é absterse nesta moción. Non temos problema ningún abster na moción. Non vamos a votar a favor porque non queremos, non nos gusta cales son os puntos da moción, podemos compartir algo da moción, como xa comentei na miña anterior intervención, pero, bueno, podemos cambiar o noso sentido do voto pola abstención, que non temos problema ningún. Ben, xa expuxen cal vai a ser o sentido de voto do Partido Socialista, pero, bueno, tamén me gustaría aclarar ao respecto destas dúas últimas intervencións do voceiro do BNG e do voceiro do Partido Popular. A lei di que este servicio se debe financiar o 100% entre o Estado e a Xunta de Galicia, pero a realidade é que o Estado transfire fondos á comunidade autónoma para a dependencia e é a comunidade autónoma a que decide dentro das distintas posibilidades da lei de dependencia a que dedica eses recursos, é dicir, se o dedica ao SAF, a residencias, a centros de día ou a calquer outra política que teña que ver coa dependencia. E, por tanto, pois nese sentido, non é un obstáculo para que a Xunta de Galicia poda incrementar a financiación do servicio de axuda no fogar ás transferencias que recibe do Goberno do Estado. Como xa manifestei antes, o voto do Partido Socialista vai a ser a favor tanto si no enunciado da moción se insta á Xunta e ao Estado como só á Xunta de Galicia. Mirada aberta. Nada, agradecer... Mirada aberta. Perdón. Ben, ten a palabra o voceiro do BNG simplemente para explicar se acepta a emenda proposta por o voceiro do Partido Popular. Algo me perdín. Non é emenda ninguna. Bueno, el dixo que quería que puxese a Xunta de Galicia ao Goberno do Estado. Non. Xa o pon. Vale, Xa está perfecto. posto, Marta. Pois procedemos entonces a votar esta moción do Bloque Nacionalista Galego coa formulación que leu o seu voceiro. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións?
Ben, pois queda aprobado este punto número 8 cos votos a favor do Partido Socialista, Vilalba Aberta, o BNG e coa abstención do Partido Popular. Imos pasar ao punto número 9, que é unha moción do Bloque Nacionalista Galego de apoio ás reivindicacións do sector agrogandeiro galego. Para elo ten a palabra o voceiro do BNG. Neste caso vou facer como no anterior, é dicir, non me vou a ler a moción, simplemente, bueno, pois comentala así por arriba. Acaban de pasarme os compañeros do Partido Socialista unhas enmendas que, en principio, así vistas por arriba, non lles vexo problema ningún, entendo en aceptalas. De todos modos, bueno, na exposición de motivos aquí fálese de rexeitamento do Acordo Unión Europea-Mercosur, oposición á proposta do Marco Financiero Plurianual da Unión Europea e a reforma da PAC 2834, reforma da Lei da Cadea Alimentar e garantía de prezos xustos, simplificación e desburocratización de servizos públicos e das tramitacións de axudas da PAC, garantías sanitarias para as enfermidades gandeiras, enfermidade hemorráxica e epizoica e, sobre todo, a dermatose nodular contagiosa. Ben, aquí do que se trata, fundamentalmente, sabemos que pasaría se abrimos as portas a que os países de Mercosur, digamos, vendan en igualdade de condicións que os nosos gandeiros aquí os seus produtos. Comparar as hectáreas que dispón un gandeiro en Argentina ou no Brasil co que dispoñemos aquí, vamos, alucinante. O mesmo que os requisitos sanitarios e demais que temos que pasar aquí, comparados co que teñen que pasar eles, tamén son, digamos, moi inxustos. Co cal, se abrimos ese mercado así, libremente, estaría claro que estamos firmando sentencia de morte do noso sector, tanto gandeiro como leiteiro, evidentemente. Entón, bueno, a partir de eso, aquí nos ofrecíamos unha serie de puntos, oporse ao Acordo Mercosur-Unión Europea pola grave repercusión que ocasionará o sector agrogandeiro galego e transmitir esta posición ao Congreso dos Deputados, ao Parlamento Europeo e á Comisión Europea. O punto 2, rexeitar de forma clara e rotunda a proposta da Presidenta da Comisión Europea de recortar máis dun 22% os fondos destinados á política agraria común no período 28-34. Exixir para o novo período da PAC 28-34 unha mellora do financiamento destinado a Galiza, establecer por parte da Xunta de Galicia de xeito inminente como medida preventiva fundamental a vacinación gratuita contra a dermatose nodular contagiosa e a realizar por personal propio da Consellería. Este é un dos puntos que o Partido Socialista dice que, bueno, que habería que facer algunha modificación. O punto 5, establecer medidas adicionais por parte da Consellería de Medio Rural para previr a entrada da dermatose, nodular contagiosa. Exixir á Xunta de Galicia que as indemnizacións por animal nos casos de baleiro sanitario estean actualizadas segundo o prezo real de mercado do gando, e non paguen unha miseria por cada unha das reses. Modificar e simplificar as normativas de aplicación da PAC en Galicia, tendo en conta a nosa especificidade, evitando criterios diverxentes entre consellerías. No Comité de Seguimento da PEPAC, establecerás unha mesa de traballo específica para combater a burocratización da transmisión das axudas, permitindo a simplificación dos procedementos administrativos e a unificación de criterios. E, por último, promover unha reforma da Lei de Cadea Alimentar con indexación e referencias a marxes comerciais non abusivas, mellorando o coñecemento dos custos de produción mediante estudos específicos e a implantación dunha rede de explotacións que permita obter datos reais das distintas orientacións produtivas. Eso é a proposta. Moi ben, moitas gracias. Ten a palabra agora pois o voceiro do Partido Popular. Bueno, agora acabamos de recibir estas emendas que presenta o Partido Socialista, esta moción do BNG. Entonces, pois, ao mellor, non sei se é ben que interveña o Partido Socialista para explicar un pouco en que consisten estas emendas, non? Ben, pois, Partido Socialista. Moi ben, boa tarde de novo. Evidentemente estamos diante dunha moción, de calado, de importancia, onde pretendemos, nuns puntos, dar, un pouco de solución ou luz a un problema grande que
ben que está en riba da mesa, non un problema, senón unhas condicións que se están a dar neste momento. Acabamos de ver, e están aínda hoxe en día, mobilizacións ao respecto do acordo Mercosur, pero, claro, eu aínda non teño, nosotros aínda non temos non podemos explicar por que é malo ese acordo, porque non podemos poñernos a venda diante da ferida, tendo en conta que as condicións que se van a aplicar aos produtos que veñan de fora teñen que cumplir os mesmos parámetros exixibles aos produtos da Unión Europea. E iso vai a misa porque a sanidade exterior española e a sanidade exterior da Comunidade Europea funciona dunha maneira regrada e dunha maneira moi rigorosa. E iso dou eu fe, dou eu parte porque durante un tempo funcionei e traballei e fui un profesional tanto da sanidade animal como da saúde pública. Non? Polo tanto, decir que nos van a meter toneladas e toneladas de carne cando con as condicións inferiores ás que temos hoxe en día aquí en Galicia, pois non o podemos admitir. O sea, isto ven sendo un pouco igual que poñernos a venda cando decíamos que a Unión Europea, que o mercado común europeo iba a ser a ruína do campo galego. Que sería ahora o campo galego sin esa PAC, sin esa, que está mal, sí, pero que sería a día de hoxe se evidentemente non tuveramos ese soporte da Unión Europea para o desenvolvemento do sector agropecuario. Por lo tanto, cumpliránse. Depois hai no acordo Mercosur hai unhas particularidades que hai que ter en conta, que é no momento en que haxa ou pode haber unha desviación do mercado en función de que se perda competitividade e precio, hai uns mecanismos para regular dende a Unión Europea esa perda de capacidade económica, digamos, do noso sector primario. Por lo tanto, eso tamén non hai que ter en conta a hora de decir non a este acordo. Estivemos vendo durante un tempo que esas movilizacións que houve tamén na nosa provincia pois tiñan un sentido e que esa movilización deixou de selo no mesmo momento en que se tuveron en conta as reivindicacións, que era que ese acordo fora levado diante do Tribunal de Xusticia da Unión Europea. Eso foi así, eso aceptouse, polo tanto, estamos nese momento. Ben é certo que hai grupos políticos que dicen que é de aplicación inmediata se se quere, e hai outros que piden, e como aquí reflicto nesta primeira emenda de sustitución do punto 1, que podemos pedir que non seña de aplicación hasta que se pronuncie o Tribunal de Xusticia da Unión Europea ao respecto da súa legalidade en todos os países. E neste punto quero dicir que cando o BNG propón oporse ao acordo, o Grupo Socialista pon sustituir o punto número 1 polo seguinte, que o acordo Unión Europea-Mercosur quede sin aplicación en tanto non se pronuncie un Tribunal de Xusticia da Unión Europea no senso de asegurar a compatibilidade de dito acordo coa legislación que seña de aplicación, que ao fin e ao cabo era o que viñan producindo, que se viña demandando dende as movilizacións das organizacións agrarias que ata un pouco estaban presentes no territorio. Despois, no punto número 2, rexeitar de firma clara, rotunda a proposta de presidencia, evidentemente sí. No punto número 3, exixir de novo período da PAC 2028-2024 unha financiación destinada a Galicia. Pois sí, ora, somos conscientes de que a negociación non a fai Galicia, a negociación a fan os países membros e con un comisario que é, pois, bueno, pois do grupo conservador. Vale, pois é unha negociación que se pode producir. Que se podan pedir melloras para Galicia, estou totalmente de acordo, pero en todo caso, bueno, por reivindicalo non está mal. No punto número 4, establecer por parte da Xunta de Galicia de xeito inminente como medida preventiva fundamental a vacinación. Bueno, un pouquinho deso si estou ao tanto, porque a dermatose está circunscrita non reconcho, pero bueno, nunha parte da Península Ibérica, na Comunidade de Aragón, etc. E non hai, co perímetro de seguridade que hoxe en día non hai risco, facendo as cousas ben, de que poda chegarnos dunha maneira inminente. Por lo tanto, ese punto número 4, e pos pedir que señan o personal da Consellería, claro, se os veterinarios que teñen que facer o control pecuario, o control sanitario e o control de sanidade animal se dedican a vacunar, mal facemos. É imposible que se poida levar adiante esa situación. Colapsaría, pois, bueno, o sistema de sanidade animal da Consellería de Medio Rural, por lo tanto, de Galicia, non?
Entón, ese punto quedaría subsumido no punto número 5, cando se dice o bloque establecer medidas adicionais. Entre esas medidas adicionais, xa que o bloque non pon ninguna, eu sí ponería unha, entre delas, extremar os controis oficiais do movimento pecuario provinte das zonas de seguridade marcadas a partir dos territorios con positividade declarada. No caso de que a positividade sobrepase estas zonas, que a Xunta de Galicia garante a aplicación inmediata do manual práctico de operacións na loita contra a dermatose nodular, xunto co Plan Coordinado Estatal de Alerta Sanitaria Veterinaria. Isto é un plan que está trazado xa dende Europa nas directivas e nas normas de aplicación, polo tanto, unha vez que eso aconteza, a aplicación inmediata deste plan garantiría ese control e esa maneira de evitar no posible posibles que se estenda a enfermedade da dermatose nodular. Por lo tanto, eu creo que o punto 4 quedaría subsumido no 5, o punto 6, que as indemnizacións, pois sí, as indemnizacións que se están dando son de hai 20 anos. Evidentemente, é lógico que se pida que se actualicen as día de hoxe, simplificar as normativas, está ben que se pida, pero claro, cada vez teñen que ser máis garantistas as normativas e as subvencións que se dan e veñen marcados desde Europa, vale? Tratar de que eso suceda, pois me parece está ben, e promover unha reforma da lei da cadea alimentar, o que aquí se pide prácticamente se está facendo xa a día de hoxe, polo tanto non hai ningún problema en tamén asumir o punto número 8. Así moi rapidamente, as emendas que o Grupo Socialista propón son eses puntos que creo que poden ser perfectamente asumidos polos grupos que hoxe estamos aquí nesta Corporación Municipal. Ben, Vilalba Berta. Ben, pois nos manifestamos o noso voto favorable á moción, sempre cando, pois, entendendo que as engádegas que fai o Grupo Municipal Socialista son de sentido común, o voceiro propoñente teña ben engadilas. Non quixéramos deixar pasar a oportunidade dende Vilalba Berta do contexto do debate desta moción, pois, lóxicamente, non xa se dixo aquí para trasladar tamén o noso apoio a todos eses veciños e veciñas aquí do Concello, tamén da provincia, que se movilizaron para mostrar a súa disconformidade diante non só das previsións dese acordo, senón de outra cuestión que non é menor, que son os recortes previstos na política agraria común. Cando falamos do tratado, pois sí, de aplicarse a priori, pois pódese ver no horizonte unha ameaza de viabilidade no noso campo, en tanto que, sempre está aí esa posibilidade ou ese temor de que se permita a entrada de produtos, como dicía o compañeiro Albite, procedentes de terceiros países, sen exactamente esas mesmas exixencias. Entendemos tamén a posición que trasladan dentro do Grupo Socialista, por tanto, circunscríbome ao relativo á PAC. Cremos, dende Vilalba Berta, que non se pode seguir utilizando o noso agro como moneda de cambio en acordos comerciais que, como sempre se adoita a dicir, e de tanto dicilo xa parece algo obvio, pero é o fundamental de todo isto, benefician as grandes multinacionais mentres arruínan as nosas pequenas e medianas explotacións. Ao contrario, compren políticas comerciais xustas e, sobre todo, un maior control da lei da cadea alimentaria. Os recortes da PAC, e isto hai que dicilo aquí nun concello como Vilalba, supoñen un golpe á sustitución xeracional, e iso é fundamental, pois é o que impide fixar poboación no noso rural. Non sei se o comentou o señor Albite, pero as previsións que nos tivemos acceso falan de que a PAC sufrirá un recorte do 22% no período 2028-2034, unha cifra aproximada do que podería supor son 10.000 millóns de euros menos para o Estado español. Entendo que é unha medida que afectaría directamente a miles de pequenas explotacións galegas. Por tanto, voto favorable coas engádegas do Partido Socialista, reafirmación na defensa dun modelo agrario xusto, sostible e socialmente digno e, lóxicamente, a nosa alineación total coas demandas do noso sector primario. Ben, ten un segundo turno de palabra o voceiro do BNG. Agradeceríalle que aclare se acepta as engádegas á moción do Grupo Socialista para que os restantes grupos poidan telo en conta á hora da votación. Si aceptamos esas engádegas, esas modificacións, non sin, manifestar
a desconfianza que nos traen todo este tipo de cousas, porque os que nos criamos nese mundo vimos que todo o que nos veu de Europa en moitos sentidos, ou unha gran parte das cousas que nos viñan de Europa, viñeronnos a molar bastante. Temos que reconocer que foi así. Acórdome, por exemplo, do tema das cuotas do leite, por exemplo. Primeiro todo Dios se empeñou en comprar e logo resulta que se venderon daquela maneira. E agora xa non hai... En fin, aceptanse todas as modificacións. Partido Popular? Eu creo que non hai moito máis que añadir. Se unha vez explicadas as emendas propostas polo voceiro do Partido Socialista, pois o Partido Popular, como xa está facendo desde o primeiro momento, está cos gandeiros, ainda por riba hoxe, pois volven a facer a tractorada en Lugo, están facendo moitísimas máis cidades de España, e non podemos ir en contra do que é razoable, non? Creemos, tal como explicou o voceiro do Partido Socialista, non é comprensible que entren produtos de Sudamérica sin cumprir unhas normativas que teñen que cumprir aquí os gandeiros, co cual levaría o campo máis a gandería a desaparición, que é o que non queremos de ninguna maneira, non só os concelleiros deste Partido Popular de Vilalba, sino que creo que toda persona debe, non? Entón, por nosa parte, o Partido Popular vai a votar a favor da moción. Moi ben, gracias. Partido Socialista? Nada, un minuto, Tino. Ben, ten sentido que eu creo queremos o que vamos a votar todos xuntos. Simplemente dicirche que o das cuotas leiteiras foi moito máis complexo que da situación que agora pretendemos. Pero, bueno, está ben traelo tamén a colección do Grupo Popular. Pois ben, facemos un mix da situación, aprobámoslo a todos, pero é ben igual recordar a demagoxia do Partido Popular en Europa votando a favor e parecéndolle extremadamente ben o acordo Mercosur-Unión Europea e despois chegar aquí ás movilizacións e presentarse tantos gandeiros dicindo que non apoia. Son historias dificilmente entendidas. A coherencia debese manter en calquera lado. En todo caso, benvido este consenso e esta situación que hoxe se dá aquí neste pleno. Vilalba Berta, quere intervir outra vez? Ben, pois, estando expostas as distintas posicionamentos respecto desta moción do Bloque Nacionalista Galego de apoio ás reivindicacións do sector agrogandeiro galego, imos proceder á votación deste punto número 9. Votos a favor? Ben, pois queda aprobada esta moción por unanimidade. Imos pasar ao apartado de rogos e preguntas. En primeiro lugar, o punto número 10 é un rogo, moción do Grupo Partido Popular reconvertida para instar ao Concello de Vilalba a aprobación da conta xeral nos plazos legalmente establecidos e a elaboración e aprobación dos orzamentos municipais para o ano 2026. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular neste punto. Bueno, volvemos a teima de convertir mocións tanto do Partido Popular como do Bloque Nacionalista Galego en rogos. Supoño que a alcaldesa volverá a salir co informe do secretario de que esas mocións non pode ser mocións, non que pode ser técnicas de rogos. Bueno, non fai moitos plenos que o señor Alvite solicitaba un informe do secretario cada vez que unha moción dun partido político ou doutro fora convertida en rogo. Non sei se están facendo esos informes, pero me temo que non. Dito isto, pois, simplemente reiterar que esta moción, bueno, convertida en rogo, como acabo de mencionar, vai a favor da legalidade, da transparencia e do interese xeral de Vilalba. O que se pide é moi claro: cumprir os plazos legais, aprobar a conta xeral e dotar o Concello dos orzamentos para 2026. Nada máis, pero tampouco nada menos. Se o Goberno considera que está a facer unha boa xestión, non debería ter ningún problema en traer estes documentos a pleno en tempo e forma. E digo estas palabras por dicir algo nun rogo, que xa teño dito moitas veces que nos rogos non vou debatir, porque, como todo o mundo sabe, un rogo é un rogo que se lle fai o equipo de goberno e que despois el fai con el o que considera oportuno. Pero digo estas palabras simplemente para que a xente que nos está escoitando pois que sepa que é o que está presentando realmente o Partido Popular. Ben, Vilalba Berta. Ben, moi rapidamente, non será Vilalba Berta quen non defenda
a pulcritude no que ten que ver co gasto e a presentación en tempo e forma duns orzamentos municipais. Como vostede saberá, este que lle fala leva 11 anos xa na política municipal e tivo a oportunidade de facerlle oposición ao señor Criado, tivo a oportunidade de facerlle oposición ao señor Bamonde e tivo a oportunidade de facerlle oposición á señora Beleiro. Co señor Criado e co señor Bamonde recordo moi ben cando se aprobaban os orzamentos. Pleno ordinario de marzo que de algunha volta se ten celebrado en abril. Lembro tamén os meus compañeiros cando eu era o único concelleiro, despois xa que a compañeira María Xosé Fernández cando éramos dous, con unhas pancartas criticando non a tardanza na elaboración e a presentación e aprobación deses orzamentos. Tamén recordo ben, acababa de chegar, era un rapaciño imberbe de 26 anos, pero a débeda que había no Concello na época do señor Criado, que, bueno, grazas ao catastrazo, que non foi o maná máxico, senón que foi un golpe ás economías familiares, se máis ou menos solucionou. Por tanto, bueno, é un rogo que dentro do equipo de goberno se admite como non podía ser de outro xeito, pero creo que tamén os veciños e veciñas deben saber que vimos de onde vimos, estamos donde estamos. Dende que o actual goberno de coalición de Partido Socialista Vilalba Aberta, Partido Socialista, empezou a funcionar nos 2 anos completos, 2 orzamentos presentados en tempo e forma. Era o noso compromiso e, no contexto do goberno de coalición, creo que o estamos cumprindo e os veciños así o ven. Bénega. Non ten nada que decir ao respecto. Ben, pois, neste caso, pois tamén vou a facer de voceira do goberno do Partido Socialista e tamén pois son a concelleira de Economía e Facenda e por eso entendo que teño que dar resposta a esta petición que fai o Partido Popular, pois que xa na intervención do seu voceiro pois quedou claro o rigor e a coherencia que teñen nalgúns plenos según vai ao asunto e según vai ao tema, interveñen nos rogos ou non, pronuncianse ou non, fan mención a ese informe ou non, incluso a veces levántanse e outras veces non. E isto pois leva sendo así dende pois que chegou o actual secretario xa fai un tempo e no anterior mandato. Escoitando este rogo que plantea o Partido Popular, pois un podería pensar que estamos ante un partido que leva pois toda a vida con este mesmo posicionamento, defendendo o rigor, a planificación, o cumprimento escrupuloso dos prazos legais na xestión e na transparencia municipal, pero claro, iso pois podería pasar se non tivésemos a hemeroteca e non tivésemos memoria do que eles facían cando gobernaban este Concello, por certo, con maioría absoluta. Durante os anos que o Partido Popular pois gobernou con maioría absoluta neste Concello, que foron uns cantos, pois nunca se aprobaron os orzamentos municipais en prazo, nin un só ano. E non había nin bipartitos, nin tripartitos, nin excusas alleas. Gobernaban sós e tiñan maioría absoluta máis que sobrados. Pero, curiosamente, pois agora pois veñen a descubrir un concepto que antes pois non se aplicaba, que é o de prazo legal. Cando falan de rigor, de planificación e de respeto escrupuloso por a legalidade, pois a verdade é que estamos completamente de acordo. Eu, dende que son alcaldesa, houbo orzamento todos os anos. Aprobouse en xaneiro. E este ano, pois estamos xa tamén traballando nos orzamentos coa intención clara de aprobalo neste mes de febreiro. Explicando, ademais, con total transparencia por que non se fixo antes. E aquí, pois ven algo pois que xa lles expliquei, pero que volvo a recordarlles. Este Concello estivo pendente de saber se había ou non acordo entre a FEGAM e a Xunta de Galicia sobre a actualización do servicio de axuda no fogar, un servizo que supón máis de 3 millóns de euros do orzamento municipal. Facer un orzamento municipal tendo en conta que un mes máis tarde, pois unha cantidade tan importante se podía modificar, pois non me parece que seña de rigor. O rigoroso pois é esperar, calcular ben e non vender fume. Falan vostedes tamén pois neste rogo que presentan de desorde, de improvisación e de falta de planificación. Bueno, eu creo que resulta curioso escoitar isto de quen deixou un concello nunha situación grave de falta de persoal e de escasa planificación. O que pasa é que, mentras gobernaron, igual
non lles parecía pois tan grave. Din que gobernamos sen proxecto económico, sen rumbo, sen respecto polos mecanismos de control institucional. Bueno, presentamos os orzamentos todos os anos, explicamos públicamente todas as razóns e os motivos do que nos leva a tomar as decisións, defendemos os intereses do Concello sempre e por riba de calquer outra cuestión frente á Xunta ou calquer administración, e damos a cara todos os días e en todas as sesións plenarias e sempre que se nos pide. Creo que eso non é improvisar, que é gobernar con responsabilidade. E, bueno, eu creo que hai que ser rigurosos, estamos de acordo en que temos que presentar a conta xeral en plazo, a nosa vontade é facelo así. Este ano expliquei no segundo punto o motivo por o cal non se puido facer e, bueno, creo que Vilalba pois non ten un goberno que este obstinado en incumprir os prazos legais, que este obstinado en facer as cousas dun xeito oscuro, senón todo o contrario. E, por tanto, bueno, pois que este ano, por unha circunstancia sobrevida, tivésemos que presentar a conta xeral fora de plazo, pois é algo que asumimos, que explicamos e que non obedece a unha vontade política, senón a unha situación sobrevida pola circunstancia na que se encontraba pois a intervención que non tomou pois posesión a interventora que temos agora ata o mes de outubro. En canto aos orzamentos, pois é a nosa vontade ao longo do vindeiro mes de febreiro traelo a pleno, non o fixamos antes por esta circunstancia e porque, como lles adiantei, pois se houbéramos feito, agora teríamos que facer modificacións do orzamento que terían que vir a pleno e é algo que tampouco lle gusta ao Partido Popular. Entón, para evitar que lles parecera mal, pois xa non o fixemos. En resumo, o PP pide hoxe unha parte do que nunca fixo cando gobernaba e cando gobernaba con maioría absoluta e creo que, bueno, a explicación que se deu sobre a conta xeral poden vostedes aceptala ou non, é a realidade, non vamos a inventar nada, sábeno vostedes, ademais, tamén, e bueno, o meu compromiso de que este ano podamos non repetir estos erros, porque a min a verdade, como alcaldesa, pois teño que dicir que tampouco me gusta facer as cousas fora de prazo e se de min dependese, houbérase feito dentro do prazo ordinario. Ben, imos pasar ao punto seguinte, que é outro rogo, reconvertido tamén a moción do Partido Popular para instar ao Concello de Vilalba a realización de diferentes actuacións na rúa en Cidade de Viveiro. Para iso ten a palabra o voceiro do Partido Popular neste punto. Sí, moi boas a todas e todas de novo. Nada, neste punto, por explicarlle un pouco aos veciños, nada, vimos demandando un pouco o que nos están trasladando os veciños da zona dos 4 camiños de Cidade de Viveiro e das rúas un pouco colindantes, bueno, o estado en que se encontra actualmente esa rúa, non? Que, bueno, está tendo unhas carencias tanto a nivel das canalizacións de abastecemento, con roturas que se van producindo os últimos anos en diferentes puntos e prolongadas un pouco no tempo, causando daños tamén a locais e molestando un pouco que é o itinerario común dos viandantes, non? Entonces, neste punto único que se solicitaba como moción un pouco o Concello, o equipo de goberno, era que xa que, como ben dixo o compañeiro Modesto anteriormente, está nesa elaboración de negociacións dos presupostos, pois que se tuvese en conta un pouco o inicio para estudar como se pode solucionar esa rúa, mellorala tanto a nivel de canalizacións, abastecementos e demais, que nos consta que polo que adiantou outro día a alcaldesa na radio, que depende da Deputación e demais, pois que se poida un pouco iniciar ese estudo para intentar tamén, a parte desas canalizacións, a mellora da accesibilidade, para dar un pouco tamén cumprimento ao tema de itinerarios accesibles para todos os usuarios, tal como tamén se fixeron outras intervencións, que hai que dicirlo, no casco urbán, pero, bueno, que nesa zona pues, leva anos nas que non se intervín. Entendo que a dificultade é que se é da Diputación ou se é usuario o Concello, pero, bueno, que sexa, que se inicia a vez. Entonces, nada máis, eu creo que era unha moción que todos debíamos estar un pouco de acordo, todos os grupos, e aproveitar un pouco, traíamolo a este primeiro pleno do ano, xa que están nese punto de negociacións entre os dous equipos de goberno, que se poidan sentar e poñerse de acordo neste punto para que o poidan
ao longo do ano sacalo adiante. Nada máis. Bueno, dicir que evidentemente por parte do Partido Popular e de todos os grupos que estamos aquí parecenos que é interesante amañar esa rúa, pero temos que partir tamén dunha base que é moi complicada. Por exemplo, ahora vais amañar o que é Plácido Peña, o tema do saneamento, vai costar aproximadamente 1 millón de euros que vai financiar casi todo a Confederación Hidrográfica sin levantar aceras nin nada. É dicir, o Partido Popular cambiou as aceras en Plácido Peña, pero non cambiou os servicios, que é o que facía normalmente. Cidade Vivero, evidentemente, que hai un problema en todas as canalizacións, e iso non se pode discutir como moitas máis rúas de Vilalba. E, sobre todo, os soletas, que levan consigo unha rotura no tema da auga, supoño que tamén haberá no tema de pluviais, de fecais, no tema eléctrico, no tema de mobilidade, que me alegro moito por parte do portavoz do Partido Popular que diga que sí que fomos mellorando en mobilidade, ainda que despois digan que facemos aceras moi anchas, e entonces é unha contradición moitas veces o que hizo o Partido Popular. Molestan as aceras anchas, outras que teñen que ser estreitas, entonces, bueno, alegrome nese criterio. Entonces aquí, evidentemente, que é da Diputación o que ven sendo o chan. Que pasa? Que as aceras e todos os saneamentos non dependen só da Diputación, que dependen do Concello. As intencións son moi boas por parte do Partido Popular, pero a mellor estamos falando de que lle gustan eles chamarlles obras faraónicas. A mellor estamos falando de 1.700.000 euros, que é o que gosta esa obra. Casi nada, claro, é que se nós metemos 1.700.000 euros do Concello, que non nos temos, evidentemente, para facer este investimento, ao día seguinte o Partido Popular dice que facemos obras faraónicas, cando o que costa é o da baixo, pluviais, fecais, o eléctrico e todo por aí, pois a mellor leva 1.100.000 ou 1.200.000, é o de arriba o que menos costa, pero é moi fácil facer populismo barato dicindo que realmente o que é caro é a parte de arriba, entón é unha obra faraónica. Según o Partido Popular, faríamos este costo 1.700.000. Nós podemos estudiálo. Ojalá tuviéramos os fondos para facelo, sinceramente. Pero, claro, aquí hai unha cuestión. Augas de Galicia, lle pagamos 400.000 euros ao ano e non firmou ningún convenio co Concello de Vilalba. Ningún. É dicir, firma con Ribadeo, 9 millóns. Firma con Viveiro ora. Claro, da moción de censura, pero co Concello de Vilalba non firma absolutamente nada. Por lo tanto, eu penso que isto podía ser a 4 vías ou a 3 vías, a dicirlle a Diputación que arranxo que lle corresponde, firmar con Augas de Galicia tamén unha cantidad, que vos aí sí que parece ser que tedes mau que a Xunta de Galicia para firmar un convenio para amañar o tema da auga e todo por aí, o que hai, faime gracia José María, entonces realmente non sería malo entre as administracións, a Confederación Hidrográfica, entre todos, é dicir, é que estamos de acordo, o problema é que por moito que queiramos estudiar, que facemos? 1.700.000, 2 millóns, pode andar perfectamente. É dicir, non é unha cuestión que hoxe tal como están os precios. Calquera obra pequena que se fai, pois realmente costa moitísimos cartos. Acabamos de ver o que presentou ahora Modesto, que é unha senda, son 79.000 euros. É dicir, se nos vamos a todo isto de saneamentos e todo por aí, entón, eu penso que o que había que fazer entre todos os grupos é remar en conxunto uns e outros e ver o que pode participar a Xunta de Galicia con Augas de Galicia, que sería moi interesante, e sobre todo tamén o tema da accesibilidade, o tema de pluviais, de fecais, é que aí que esa rúa hai que facela en todo, pero claro, o Concello non ten 1.700.000 euros para facelo. Nosotros fomos financiando casi todas as obras gracias á Diputación de Lugo, con aportacións moi pequenas do Concello. Se non é a Diputación de Lugo, e esta foi financiada polo Estado, porque fomos dos millores proxectos a nivel de España de 1 millón de euros, non sería posible, porque a Xunta de Galicia, por desgracia, non nos dá un euro. Entón, facer as xestións necesarias e nos poñemos maus a obra. É dicir, a facer, se fai falta o proxecto, faríamoslo desde o Concello, se non sería necesario. Ora, hai que buscar os fondos necesarios, e nós non temos eses fondos, é moi fácil pedilo. E, evidentemente, que estou de acordo, pero, bueno, deberíamos remar todos xuntos para solucionar este problema. Vilalba Berta. Pois teño que coincidir bastante co voceiro social neste sentido. É un vial de titularidade provincial, iso sabémolo, é un factor limitante, pero obviamente
puxo o exemplo da obra da Senda Pionil en Corvite, é que unha actuación relativamente menor nese sentido, de pouco máis de medio kilómetro, donde simplemente hai que canalizar as pluviais e repoñer a parte superficial con hormigón, son 80.000 euros. Por tanto, eu tamén quixera lanzar esa proposta no senso de que non sei se somos o único concello da contorna que non recibiu, en base a un convenio específico, non as subvencións fixas, ningún tipo de axuda da Xunta de Galicia. Eu poño moito en riba da mesa a necesidade de mantemento e de mellora dos viais da nosa titularidade na zona rural, pois aquí máis do mesmo. Son obras moi caras, son obras moi necesarias, e neste sentido pois tamén poñer en riba da mesa antes de rematar unha reivindicación de anos tamén dos veciños que pasean por cidade de Viveiro bordeando polo polígono, que tiñan ese anelo de pois intentar tamén de xeito pionil unir a cidade de Viveiro co polígono. Quero dicir, son actuacións necesarias, caras e que requiren dun acordo máis amplo. Bénega. Esta rúa, lóxicamente, aparte de, efectivamente, de estar moi deteriorada, fundamentalmente tamén o deterioro aumenta cada día cos coches aparcados sempre en riba das beiras rúas. É dicir, o que paso por ali, e incluso é máis, o sea, non é un coche, senón son todos. Eu creo que hai dúas rúas en Vilalba, a Rúa da Feira e esa rúa, en que o Concello teria que ser valente e decir, mira, aquí apárcase de un lado solo e punto, o sea, é que senón estamos vendidos, o sea, ti vas ali co coche e veste obligado prácticamente a aparcar en riba da acera, porque non deixas pasar as dúas en dous sentidos. Entonces, a xente que pasa andando, malo, porque os coches están encima da beira rúa. Os coches machacan e rompen tuberías e demais con ese peso todo. Eu viví en esa rúa un par de anos e sei un pouquiño a situación que trae eso. E recordei en mellores condicións da que está ahora. Ben, tomamos nota deste rogo que formula o Partido Popular, como xa pois expuxo o concelleiro de Infraestructuras Urbanas, estamos totalmente de acordo coa necesidade de acometer esta rúa. Saben tamén que en breve pois se vai a licitar o saneamento da rúa Plácido Peña por medio dese convenio que temos coa Confederación Hidrográfica Miño-Sil, e unha vez se remate esa obra entendemos que estaremos en condicións de poder acometer a renovación de cidade de Viveiro e, bueno, como tamén expuxo o voceiro, e como teñen que saber todos os veciños e veciñas, no seu recibo da auga cada mes están pagando unha cantidade correspondente ao canon da auga que se ingresa directamente en Augas de Galicia. Ese canon debería revertir en Vilalba eses 400.000 euros anuais en forma de investimentos, e dende que eu teño memoria, ou polo menos dende que son concelleira, non se firmou, nin cando gobernaba o Partido Popular sequera, ningún convenio entre Augas de Galicia e o Concello de Vilalba. Eu tiven a oportunidade de reunirme dúas veces con directivos de Augas de Galicia e de trasladarlles pois o noso descontento porque parte deses 9 millóns de euros que se van investir en Ribadeo pois pagámolo os veciños e veciñas de Vilalba coa nosa aportación a ese canon, e non me parece pois unha circunstancia da que debamos deixar pasar sin decir nada. Imos pasar ao punto número 12, que é un rogo do Bloque Nacionalista Galego sobre o acceso das persoas con mobilidade reducida ao servicio de recollida do lixo. Como o Bloque Nacionalista Galego tamén presenta un rogo, o do punto número 15 relativo ao servicio de recollida do lixo no Concello de Vilalba, pregaría pois que faiga a exposición dos dous rogos conxuntamente, dado que se trata da mesma materia. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, empezo polo máis breve, polo máis corto. O rogo é o seguinte: hai persoas que, dada a súa situación ou discapacidade física, non son quen de accionar os pedais para levantar a tapa dos colectores de recollida do lixo. Entendo que nos estamos referindo aos colectores grandes, non? Entendo que son esos.
Entón, non sei, supoño que se poderá solucionar de alguna maneira naqueles lugares onde se solicite, pois que roga o equipo de goberno municipal que naqueles lugares onde sexa solicitado habilite colectores nos que sexa posible depositar as bolsas de lixo sen que sexa preciso accionar o sistema coa forza que actualmente se require. Refírome a persoas que teñen, sobre todo no medio rural, que teñen dificultade para poder ser capaces de levantar isto. Ese é un dos rogos. E o outro rogo, xa que é unha moción que se pasou a rogo e ten que ver coa prestación do servicio de recollida do lixo que, non fai tanto tempo se renovou ese contrato con esta empresa que parece que empezou con moito brío e con moita melloría, pero que, según informan os traballadores, pois as cousas non son tan boas, nin as condicións son en que están traballando, pois son as condicións que, eles incluso nos explican que si pasamos de pagar un a pagar tres, que si antes en cada camión iba un chofer e dous auxiliares, e agora vai un chofer e un auxiliar. Claro, así podemos poñer, con mesmos traballadores, podemos poñer 3 camións a traballar en lugar de 2. Pero claro, quen saca os contenedores das cunetas, cheos de eso, non se fixeron as obras que se prometeron que se iban a facer, refírome ás bases do hormigón para os colectores. En fin, paso a ler un pouquiño a exposición de motivos e... Ben, o personal non foi reforzado, senón que foi repartido de diferente xeito para poder abarcar máis traballos, resultando insuficiente, por exemplo, para mover os colectores de carga traseira ou non dispor de bases a nivel. A empresa tratou mesmo de empeorar as condicións dos traballadores, querendo engadilles domingos e festivos e despedindo persoal de facto insuficiente, pasando de 23 a 20 traballadores. Das bases comprometidas para os colectores do rural están todas en facer, o cambio de situación de algúns deles comprometen a seguridade en algunha intersección, a colocación dos máis voluminosos compromete a libre entrada de usuarios de algunha finca particular. A debida separación de distintos tipos de residuos non se está levando a cabo por non ser suficiente o persoal. Non falamos de memoria. O lavado da beira rúas non se está levando a cabo tal como se acordou, quedándose en executar os barrios como o do Santo, o Martiñán ou o Carrizo durante todo o ano. O lavado de colectores non se fai coa periodicidade contratada. Na zona rural, o aumento de volumen por colector significa unha perda de puntos de recollida, co que moitos usuarios teñen que desplazarse a máis distancia. Nas Touzas, por exemplo, pasouse de 3 colectores de 800 litros a un de 1400, coa perda total de volumen de 1000 litros e co colector máis lonxe. Hai, ademais, colectores en pésimo estado imposibles de mover cargados, menos por un só operario, e que non están sendo repostos, mentres outros en perfecto estado están sendo trasladados a outros concellos. Os espellos retrovisores dos vehículos de recollida non están adaptados ás condicións climáticas de Vilalba, ou non poder, incluso, desempañarse para maniobrar con seguridade nas recollidas de madrugada. A recollida de materiais voluminosos non se leva a cabo no casco urbano ni no rural nos prazos establecidos. O servicio de atención ao usuario atópase en Viveiro, polo que a persoa que nos atende non coñece os lugares, confundíndose mesmo de concello nas indicacións e tendo os traballadores que usar os seus propios teléfonos móviles para poder desfacer os erros. Por lo tanto, o equipo de goberno, a alcaldía ou quen teña a responsabilidade de supervisar e velar polo cumprimento do contrato, entendemos que pedimos que se designe, se é que non está feito, un concelleiro responsable de supervisión de servicio, tanto da calidade como do cumprimento do contrato, que se faga a detección de incumprimentos, identificando desviación, retrasos ou calquera anomalía e remitindo as incidencias ao órgano de contratación, aplicación de medidas propoñendo sancións exixindo indemnizacións ou iniciando a resolución do contrato con caso de incumprimento, boa gobernabilidade e transparencia asegurando que se respeten os principios de publicidade e concorrencia e que se xestione eficientemente o erario público, exixencia de cumprimento forzoso e demandado que se cumpra o contrato, reclamación de danos e perxuicios solicitando indemnizacións pertinentes. Ao ver o disposto, o BNG solicita a este pleno pois que o pleno de Vilalba exixe o obrigado cumprimento dos pregos de condicións das concesionarias do servizo e dada a situación actual do servizo, o pleno do Concello de Vilalba insta ao equipo de goberno a que exixa a empresa o cumprimento íntegro do contrato e a inmediata posta en marcha de totalidade dos servizos. Eso era o rogo que presentábamos xunto co...
Ben, voulle dar a palabra ao concelleiro de servicios, que ademais, como debería saber, o voceiro do BNG, porque foi votado neste pleno, é a persoa responsable do contrato, ademais, el votou a favor dese punto. Moi ben, boa tarde. Esta moción convertida a rogo, pois, bueno, ten o seu punto. O concelleiro Tino, pois xa dicías ao principio da moción que eran reivindicacións dos traballadores. Claro, as reivindicacións dos traballadores terán a súa reivindicación laboral, pero evidentemente deben de estar foras do pleno porque terán que ver ca empresa, non co pleno neste caso co goberno de Vilalba, do Concello, non? Dícese unha cantidad de cousas que, bueno, de entrada para que nos podamos facer unha idea, como dicía a alcaldesa, eu son o concelleiro responsable do seguimento do contrato do servizo e podo dicir que hasta o momento estáse cumprindo, estáse funcionando dunha maneira notablemente alta. En segundo lugar, dicirche que se está levando tal control porque se Tino ou alguna outra persoa de outro grupo quere coñecer mesmo no mes de novembro, creo que foi o último informe que se fixo e que se contrastou con respecto á empresa e que sí está no poder do Concello para facer un seguimento tanto das inversións como do traballo feito e que comprometen os pliegos de licitación. E hai algunha cousa que terei a ocasión de contestar, pero que efectivamente non está indo ao 100%, pero sí ten a súa xustificación de por que non, claro. As reivindicacións laborais, pois eu diría que se faigan no aspecto que corresponde a nivel, cos representantes sindicais e tratar de quitalas desta situación que agora trae o BNG, non? Podo empezar unha por unha. Personal non foi reforzado, non é verdad, o personal tratou mesmo de empeorar as condicións de traballadores, os festivos, os festivos son, hasta onde eu sei, aos traballadores ofreceuselles a posibilidade e a voluntario de facer ese traballo nos festivos e incluso se lles subiu a aportación por día traballado, creo que eran de 63 euros a 90 euros, polo tanto, naide forzou a naide a traballar en os días festivos, non? 23 traballadores a 20, non? A empresa subrogou os 15 traballadores que había, ahora mesmo hai 21, durante o verán, pois hai unhas situacións que demandan a contratación de máis traballadores e se está facendo, non hai máis que ver a cantidade de festas e limpezas que hai que facer os fines de semana das verbenas de todas as parroquias que se está facendo a empresa. Claro, todo isto son situacións que non contan de cara a fora, pero de cara a facer o traballo, sí, non? Debido á separación dos distintos tipos de residuos, podemos saber que polas pesadas que se están facendo e polos incrementos das recollidas, etc., a recollida dos residuos non resto plásticos, envases, etc., está sensiblemente incrementada. Non así a de orgánico, que costa que a xente leva as súas bolsas de orgánico ao contenedor correspondente. Si ben se está facendo un esforzo para que aqueles produtores máis masivos, falamos de industria e restaurantes e unha serie de produtores masivos de orgánico, esteñan entrando un pouquiño a facer esa separación e levála precisamente ao contenedor marrón, non? Debido á separación, o lavado dos colectores, claro, na zona rural non se está implementando ca axilidade que debía de ser porque se está procedendo á sustitución dos contenedores da zona rural polos contenedores novos e iso leva unha secuencia de acción. Polo tanto, claro, sí, aí estamos, está a empresa un pouco deficitaria no lavado dos contenedores rurais, pero claro, estáse facendo un recollido 2 veces por semana, que iso tamén incide en que eses colectores, eses contenedores non teñan ese acúmulo de materia que chegado o momento é susceptible de lavar, non? O aumento de colectores é unha perda de puntos de recollida, non é certo. Aquí falamos de que de 1.400 litros, non, son 2.400 litros, os 3 colectores de 800, etc. Os espellos, os espellos retrovisores estarán homologados pola empresa, estarán homologados polo camión, por tráfico, non sei, que homologa os camións para poder conducilos. En todo caso será
unha reivindicación que terán que facer e se non cumple as características de seguridade e tal, o Concello pouco poderá facer, pero será unha reclamación que se pode facer. Materiais voluminosos, hasta onde eu sei, se están tratando recollidas de 15 incidencias para voluminosos e se ese día non chega, hai máis de 15 recollidas, se fai un día aparte, un día máis para seguir recollendo os voluminosos. Está en Viveiro, bueno, pois non é un call center que esteña en Sudamérica. Está en Viveiro, atende as chamadas e as pasa. Que, pois, igual teñen que contestar co teléfono del. Bueno, pois, será cuestión de dicirlle á empresa, non me chamas ao teléfono, pon un teléfono de empresa para coller as chamadas e eu creo que teñen 3 ou 4 teléfonos da empresa para os distintos servicios que atenden. Que máis te podo comentar? Faltan os soportes, as superficies de hormigón para eso sí, pero que pasa? O soporte de contenedores, o suxeito a contenedores empezarán a chegar a semana que ven. Non podes poñer, unha empresa non che dá surtido suministrado os soporte de contenedores á plataforma porque os soporte de contenedores tenen que ir fixados á plataforma. Creo, según ese informe, que ademais che podo podes pasar a verlo cando queiras, que empezarán a chegar a semana que ven. Pedimos que a designación do concelleiro responsable de supervisión do servicio son eu, sí, detención de cumprimentos están perfectamente tipificados e están perfectamente secuenciados, están neses informes que eu teño no meu poder. Aplicación de medidas sancións, se efectivamente non se cumple por unhas razóns que son obxectivamente sancionables, pois claro que se ten que facer. Exixencia do cumprimento forzoso, non sei como se pode forzar alguén a facer algo que chegado o momento pois non quere facer ou non faiga. Eso de forzoso e, pois bueno, que máis se dice que reclamación de danos, chegado o caso, redundar un pouquiño na situación que hai. Boa gobernabilidade e transparencia, asegurando que se refliten os principios de publicidade e concorrencia, claro, eso xa é administración en sí, a transparencia, as boas prácticas e todo eso están no sentido da propia administración. Boa gobernabilidade e transparencia, pois sí, asegurando que se refleten os principios de publicidade ao respecto de que, porque os principios de publicidade son dados no momento en que se procedeu á licitación dos pliegos, e iso cumpliron todas as exixencias posibles. Que o Concello de Vilalba exixe obrigado o cumprimento, sí, que o facemos, e o estamos facendo, e o estamos demandando, e estamos firmando cada situación. Dada a situación actual do servicio, o Presidente de Vilalba insta ao equipo de goberno que exixa a empresa o cumprimento íntegro. Evidentemente, somos os máis interesados en que se cumpla, porque é un contrato moi importante, é un contrato que está cambiando moito ao respecto da limpeza e da recollida dos residuos e queremos que se cumpla na súa totalidade, claro que sí. O que non vamos a facer é facer as funcións de delegado sindical ca empresa. Eso terán que ser os propios traballadores o que o faigan, non? E que pouco máis te podo dicir? Que faltan uns suxeito a contenedores, que faltan as plataformas, que hai que facer tamén as plataformas das sillas en todas as parroquias para facer as sillas de recollida selectiva en todas as parroquias aí, que faltan 2 camións grandes aínda de recibir, de carrozar, que chegarán nun mes ou en 2 meses, e acabar de repoñer precisamente os contenedores na zona rural. Falas tamén do baldeo, pois neses puntos, se fixo baldeo, se fixo desbroce das ervas, das aceras e todo eso, non se fixo aínda como se fixo nas rúas de Vilalba con esas máquinas de presión, pero sí se ten feito. Bueno, incidencias están todas marcadas nos informes que, como che digo, poño a túa disposición. E, con respecto a outro rogo que vai aparellado a este, eu teño consciencia de 3 personas que si se dirixiron, en principio, 3 personas para, con distintos problemas para poder accionar o pedal dos contenedores, e é certo que esa situación se dá. Que se pode levantar como os outros, sí. É difícil porque hai que facer unha forza tremenda e entonces o que se está intentando trasladar á empresa é crear un contenedor deste tipo onde se le pode abrir polo lateral tirando abaixo un lugar para que se poda dedicar. Pero bueno, isto é unha situación que se está estudiando neste momento.
cada caso que se chamou, que nos puderon comunicar esa dificultad, que creo que foron 3, foron perfectamente atendidos, e tratamos de subsanalo dunha maneira ou doutra, e a empresa está nesa situación. Como che digo, pois e a todos os concelleiros, queda a vosa disposición, pois, bueno, os informes que hai perfectamente, comprobados, que os temos, cando queiras, Tino ou calquera persona, o podemos facer chegar. Moi ben, gracias. Mirada aberta. Nos creemos que as explicacións do concelleiro de servicios, en tanto que responsable do contrato, son pertinentes, por tanto, non temos nada máis que engadir. Ben, pois, habendo participado todos os grupos expoñendo a súa postura ao respecto destes dous rogos, pois, como moi ben explicou o concelleiro de servizos, fais un seguimento exhaustivo deste... non intervistes? Perdón. Ben, nada que engadir, porque eu creo que non podría explicar mellor que o que dixo Tino aquí nesta moción reconvertida en rogo. Eu creo que o que trae Tino aquí ahora mismo non é ni máis ni menos que aposta na realidade, que é o que está pasando. Escoitou aos traballadores, eu tamén escoitei algún traballador que me comentou algo moi parecido, co tema de que os obrigaban a vir a traballar algún domingo e non dicirlles queres vir? Non, hai que vir. Sin ofrecerlles tampouco nada mellorable. E, por outro lado, eu entendo que o que trae ahora mismo Tino aquí, pois, é un aviso para navegantes. Levamos un ano e un mes de contrato e eu creo que é un toque de atención para que, de alguna maneira, seamos un pouco máis, controlemos un pouquiño máis ese contrato, en aras de que os veciños teñan o servicio que están pagando. Aumentamos moito a contía do que se está pagando e, evidentemente, tamén se pide que se millore nese sentido. Simplemente parece que queda no aire controlar un pouco máis o contrato está controlado, estáse facendo o seguimento diario, diario non, todos os luns me reúno co encargado da empresa para tratar todas as incidencias e todas as cuestións que teñen que ver ca recollida de cada servicio, etcétera, e está controlado. Que hai algunha cousa que se nos escapa? Pois sí, o sea, un contrato, como tú decías, moi grande, moi elevado, que cambiar o que había, pois non resulta tampouco doado. Pero, bueno, admito, e como non, admitimos na historia de seguir tratando de melloralo no posible e no control que se está facendo xa, podedesme creer. Ben, creo que quedou suficientemente explicado. Eu, pois, non tiven a oportunidade de falar con ningún dos traballadores, porque ningún deles se dirixiu a min, pero sí que tuven a oportunidade de falar con moitos dos veciños e veciñas, porque, como sabedes, pois estou visitando dentro do pasado mes de agosto as parroquias e a todos os veciños da zona rural, casa por casa, e se algo, ou se pode destacar un mínimo común denominador que nos trasladan os veciños da zona rural é a mellora dese servicio de recollida do lixo. Obviamente, hai incidencias puntuais, obviamente un contrato desta magnitude, e así o fixamos saber dende o momento 1, pois ten un plazo de implementación. Os camións, a maquinaria, os contenedores, pois requiren un prazo para ser cambiados e sustituídos, e neso están. E o que temos claro é que todo aquilo que comprometeron o teñen que cumprir, e para eso está o equipo de goberno. Tamén durante meses pois escoitei e algunha xente me trasladou que lle dixeran persoas afíns ao Partido Popular que íbamos pois duplicar e triplicar o recibo de cara a este ano. Bueno, bulos e desinformación hai sempre, así que eu pediría pois que sexamos rigurosos e que separemos o que son reivindicacións dos traballadores, que tamén as hai que atender e que tamén son lóxicas, do que é o cumprimento dun contrato que eu creo pois que á vista de todos está que o servizo se mellorou moito e que, bueno, pois se hai marxe de mellora, pois tamén teremos que seguir
exixindo ya a empresa pois todo aquilo que está estipulado no contrato. Pasamos ao punto 13, que é un rogo do Bloque Nacionalista Galego sobre o cumprimento da Lei de Memoria Democrática. Para elo ten a palabra o voceiro do BNG, e dado, pois, non suelo controlar os tempos de intervención, pero dado como nos estendimos no rogo anterior, vou non a facer porque, bueno, creo que o breve, si vou dúas veces, ou vou si breve, non sei como é, que ahora estou peleando. Entón, bueno, pediríalles brevidade porque podemos decir o mesmo, pero sin aburrir a ninguén. Así que ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, máis breve non podo ser. Leo a exposición de motivos e nada máis. No pleno do 1 de 2 de 24, o BNG de Vilalba presentaba unha moción reconvertida posteriormente en rogo pola Secretaría, instando ao equipo de goberno municipal a pôr en marcha as medidas precisas para o cumprimento da Lei de Memoria Democrática. Na súa resposta, a alcaldesa manifestaba a intención do goberno municipal de crear oficialmente unha comisión con representación de todas as forzas políticas do pleno para tratar de facer un estudio ao respecto tanto para a retirada e ou eliminación de elementos contrarios á referida lei, canto para o resarcimento de todas as persoas represaliadas pola ditadura franquista. Punto 2. Na sesión plenaria do 31 de 10 do 24, o BNG de Vilalba presentaba unha pregunta ao equipo de goberno relativo ao incumprimento do compromiso adquirido respecto da Lei de Memoria Democrática. A resposta da alcaldesa foi que a comisión de referencia estaba constituída e que a partir dese pleno sería convocada para comenzar os traballos. No pleno do 24 de marzo do 25, o BNG de Vilalba presentou ao equipo do goberno municipal unha pregunta en relación ao traballo desenvolvido para o cumprimento da Lei de Memoria Democrática. A resposta da alcaldesa foi que a comisión xa estaba creada, que se encargara un informe que recolle os elementos do rueiro e as honras e distincións que puideran ser contrarias á Lei de Memoria Democrática, que se fixera unha primeira xuntanza a que non acudira o representante do BNG e que en breve se procedería a unha nova convocatoria. En virtude do exposto, o BNG de Vilalba roga ao equipo de goberno municipal que poña en marcha os mecanismos pertinentes para o cumprimento inmediato da Lei da Memoria Democrática. Nada máis. Partido Popular. Bueno, entendendo a brevidade, os mecanismos puxeronse en marcha, que se puxo en marcha a comisión oportuna foi convocada. A primeira convocatoria que tuvo, creo que o voceiro do BNG non asistiu, e na segunda creo que se acordou que se presentaran as distintas proposicións para debater nesa comisión, e hasta agora non se presentaron. Por lo tanto, tomamos nota do rogo, o grupo de goberno tomou nota do rogo e, en aras de que se poda traballar dunha maneira áxil, rogaría que se presentaran as proposicións que se poideran facer. Vilalba Berta. Na mesma liña, pois, en aras de que esta comisión sexa máis áxil e funcional, pois agardando recibir esas propostas. Ben, pois, como acaba de expoñer o voceiro do Partido Socialista, tivemos unha primeira comisión a que o voceiro do BNG non asistiu, fixemos unha segunda comisión. Nesa comisión fíxose entrega a todos os grupos de un documento onde se analizaba todas aquelas honras e distincións susceptibles de ser retiradas en aplicación da Lei de Memoria Democrática, e se lles pideu a todos os grupos que fixesen aportacións para o estudo conxunto de a retirada desas honras e o cambio por unhas novas. A toda agora non se tivo ningunha aportación e estamos a espera de que se faga para poder convocar novamente esta comisión. Imos pasar ao punto número 14, que é un rogo unha moción reconvertida a rogo do Bloque Nacionalista Galego sobre o uso actual da Casa da Cultura. Ten a palabra o voceiro do BNG. Resulta obvio, manifesta que os espazos públicos da nosa vila destinados ao desenvolvemento de actividades sociais e culturais son insuficientes para atender as necesidades reais da poboación e que mesmo non todos responden ás demandas específicas que se producen. A Casa da Cultura de Vilalba é un local de titularidade pública que, ao igual que o Auditorio Municipal, segundo o apartado 5 do artigo 12 da Ordenanza Municipal número 45, en ningún momento poderán ser solicitadas para a realización de calquera tipo de acto ou evento de carácter político ou sindical. Articulado claramente antidemocrático e anticonstitucional, xa que ningunha institución pode privar a cidadanía da solicitude de uso dunha instalación pública e que resulta ademais totalmente contradictorio co permitido para este fin noutros espazos municipais, tal
que o Salón de Actos da Biblioteca Agustín Fernández Paz. O haber o disposto, o BNG de Vilalba somete a debate e a aprobación do Pleno a presente moción, un rogo xa, consoante o seguinte acordo. Instar o equipo de goberno do Concello de Vilalba a mudar a actual normativa respecto do uso da Casa da Cultura para que se permita acoller tamén actos de carácter político, en xeral, como calquer outro local. Partido Popular, quere intervir? Boa tarde, nada, simplemente decir que consideramos que a ordenanza é totalmente lícita e que debemos manter ese espazo da Casa da Cultura destinado exclusivamente a actividades culturais evitando usos partidistas. Partido Socialista. Bueno, tomamos razón deste rogo, pero entendemos que o Concello de Vilalba tamén pon a disposición dos partidos políticos un local para realizar os seus actos, que neste caso é o Salón de Actos, como sempre se pon da Biblioteca Pública Municipal, que a Casa de Cultura debe de estar libre de aportacións e de sentidos particulares de partidos políticos, pero, bueno, en todo caso, é un rogo que será avaliado dentro do seno do goberno, pero, bueno, a posición do Grupo Municipal Socialista é que a Casa de Cultura debe estar libre desa situación. Vilalba Berta. Ben, eu teño que recoñecer aos presentes que non tratei nunca este tema con ningún dos compañeiros de goberno do Partido Socialista, si o tratei cas miñas compañeiras do Grupo Municipal e debemos ser francos a este respecto. Entendemos que a proposta é lexítima, xa cando nos estábamos na oposición, pois, bueno, víamolo con certa distancia, non? Entendendo que, bueno, todo espazo público pode ser utilizado para calquera cal sexa o fin sempre que cumpla cos cauces democráticos, como é o caso. Por tanto, polo que a nos respecta, veríamolo lóxico e de xustiza. Ben, pois expostas as posturas dos distintos grupos ao respecto deste punto número 14, o punto número 15, que era o rogo do BNG, xa foi tratado conxuntamente con un punto anterior. Pasaríamos ao punto número 16, que son as preguntas do Grupo Municipal do Partido Popular. Cantos reparos suspensivos se levantaron no ano 2025? Ben, os datos técnicos dos reparos que formula a intervención son públicos e teñeno pois todos os concelleiros á súa disposición, e eso por si solo pois xa fala de transparencia. Este goberno non agocha nin ten nada que agochar o levantamento de reparos, é unha ferramenta legal excepcional que usamos por responsabilidade. Se non o fixésemos, os servicios básicos que afectan ao día a día dos vilalbeses moitas veces quedarían paralizados por cuestións burocráticas ou situacións que en moitos casos herdamos do goberno do seu tempo. É moi difícil corrixir en 2 anos de goberno as faltas dos 40 anos anteriores, pero vamos por o camiño de corrixir moitos deles que ocasionan pois estes reparos. Podolles citar pois algún dos moitos contratos que regularizamos dende que chegamos ao goberno, o Servizo Integral de Prevención de Riscos Laborais e de Vixilancia da Saúde do Concello, todas as pólizas de seguros do Concello, o Servizo de Madrugadores, o contrato de consultoría e de protección de datos, a custodia e recollida de animais abandonados, a concesión do bar da praia, que estamos en proceso, o Servizo de Axuda no Fogar, o contrato de suministro de enerxía eléctrica, a prestación do Servicio de Desratización, Desinsectación, Desinfección e Control de Lexionela en distintas áreas do Concello, o alumeado de Nadal e das festas patroais, o contrato do Servicio de Limpeza e Control de Accesos das instalacións municipais e outros máis que lles podería citar. O número de reparos que houbo no ano 2025 foron un total de 38. Pode o Goberno explicar por que no ano 2025 se aprobaron reiteradamente facturas con reparo de intervención? Sí, pois o Goberno Municipal quere deixar claro que a aprobación de facturas con reparo non responde nin a unha mala praxe nin a unha xestión irresponsable, senón á necesidade de garantir a continuidade dos servicios públicos esenciais para a veciñanza de Vilalba.
En moitos casos, pois trátase de gastos que poden ser recorrentes e imprescindibles como suministracións, mantementos ou servicios básicos que por cuestións administrativas ou de adaptación a normativa non poden tramitarse por o procedimento ordinario. Ante esta situación, o Goberno actuou sempre con responsabilidade, priorizando o interese xeral e evitando a paralización de servicios fundamentais. Compre lembrar que o reparo da intervención é unha advertencia técnica e non unha ilegalidade, que todas as facturas aprobadas contan tamén con informes xustificativos e coa correspondente fiscalización posterior. Ao mesmo tempo, o Concello está a traballar para mellorar a planificación e a contratación pública co obxectivo de reducir este tipo de situacións no futuro e reforzar así a transparencia e o rigor na xestión económica municipal. Cantos contratos menores se aprobaron no ano 2025 correspondentes a servizos repetitivos e previsibles? Ben, os contratos menores utilízanse con un estricto rigor técnico para garantir a axilidade na administración. Todos os reparos formulados durante o exercicio 2025 por esta cuestión refírense á redacción de proxectos e direccións de obras. Estamos a traballar de cara ao vindeiro orzamento para poder solucionar ese problema, pero non imos deixar de dar servizo aos veciños e veciñas mentras os tempos administrativos seguen o seu curso. Cal é o importe de ingresos que se obtiveron por multas e sancións de tráfico durante o ano 2025? Pois a cifra exacta figurará na liquidación orzamentaria que estará ao seu dispor no momento que corresponda. Vendo o número de reparos, contratos menores reiterados, modificacións de crédito constantes e atrasos en obras clave, considera o Goberno que a xestión económica do 2025 foi responsable e rigorosa? Absolutamente. Ser responsable é non deixar facturas nos caixós e garantir que Vilalba funcione. Rigorosa é xestionar unha realidade económica complexa mentras seguimos investindo en mellorar a vida da xente, algo que poden comprobar nos datos de execución do orzamento. Por que se cambia un técnico de turismo por un administrativo e un peón a metade do plan único? Foi unha decisión técnica ou un parche pola incapacidade de xestionar o personal? Pois é unha decisión de eficiencia operativa. No momento en que se fixo ese cambio no plan único foi para adaptalo ás necesidades reais do momento. Non é un parche, senón saber xestionar os recursos públicos. Cal é a situación actual do comercio local? Cantos negocios pecharon e cantos abriron? Que accións específicas se están a desenvolver para apoiar ao pequeno comercio de Vilalba? A resposta é que no Concello non hai un rexistro dos negocios que pechan nin hai obrigación de comunicalo. No ano 2025 abríronse un total de 19 negocios e para o 2026 manterase o convenio coa Asociación de Empresarios e realizarase algunha acción máis da que se informará cando chegue o momento. Despois de varios atropelos no casco urbano, tense algunha planificación para mellorar a seguridade viaria tanto no casco urbano como nas parroquias? Sempre se ten unha planificación para intentar mellorar a seguridade viaria tanto no casco urbano como nas parroquias. Existe algún plan específico para atraer novas empresas ou actividade industrial a Vilalba? Espera, en estas preguntas trasladoume a resposta ao concelleiro e non sei onde as imprimín. Tal e como me traslada o concelleiro de Desenvolvemento Industrial, a prioridade do Concello é aumentar o chan industrial e poñer a producir o xa existente de titularidade municipal. No tocante ao primeiro expediente de ampliación, está pendente informe sectorial do Ministerio de Transportes para poder levar a pleno a súa aprobación provisional e no relativo ás parcelas en venda a propiedade do Concello. Hoxe mesmo celebrouse a mesa que dirime as ofertas presentadas que se cumplen cos criterios técnicos xurídicos para se adxudicar. Visto o resultado da busca de solares de aparcamentos,
Que plans concretos se están poñendo agora en marcha para buscar máis lugares para o aparcamento de vehículos? Iniciouse algún trámite? Hai algún expediente abierto? Pois tal e como traslada o Concelleiro de Mobilidade, o Concello traballa en dúas fórmulas, a compra e o aluguer. Hai unha relación de propietarios cos que se contactou e se o Concello consigue vender as parcelas de uso industrial da súa titularidade, o destino dunha parte deses fondos iría á compra de solo no centro urbano para habilitar metros cadrados de estacionamento. Por que obras do rural que se aprobaron no pleno dende hai meses están sen empezar? Por que non se arranxaron naquel momento? Pois tal e como me traslada o Concelleiro de Infraestructuras Rurais, vostedes deberían saber que as obras das que falan están financiadas con subvencións que teñen os seus propios prazos. A isto hai que sumarlle os prazos de licitación e as adxudicacións e a componente climatolóxica. A comunicación con veciños e contratistas é constante e as obras executaránse no momento no que deixe de chover. Que pensan facer co Museo de Vilalba despois de dar largas durante todo o que vai de legislatura? Ben, pois o que me traslada a concelleira responsable, neste caso a de Cultura, é que non deixa de sorprenderlle a osadía á hora das preguntas do seu grupo. Pero, aínda así, vai responder á pregunta e, como saben, por sobre todo por o que facían cando estaban gobernando, o Concello fixolle unha advertencia ao Ministerio de Facenda sobre a disolución do padroado do Museo Arqueolóxico de Vilalba que debería acometerse antes do 31 de decembre do 2015. Choveu xa dende aquela. Pero parece que agora lles preocupa a situación do museo e tanto esta concelleira como o seu grupo pois vanse encargar de enderezar a situación. O primeiro que van a facer é convocar unha comisión para a disolución do padroado que terá que ser ratificada en pleno e a par disto van a poñerse en contacto cos donos e donas das pezas para trasladarlles esta situación. Que avances hai no Pexón despois de dar largas durante todo o que vai de legislatura? Pois o que me traslada o Concelleiro de Urbanismo é que a aprobación inicial está pendente da recepción dun último informe favorable do Ministerio de Transportes. A comunicación cos técnicos do Ministerio é constante e estes xa emitiron a súa resolución favorable e enviaron o documento á Coruña. Alí confirmou o ditame favorable por parte dos superiores e agora o expediente está en Madrid, sede central, onde ten que enviarse de volta a Vilalba para que se poda anunciar a aprobación inicial histórica. Poden confirmar que o contrato de recollida de lixos está a cumprir conforme as indicacións do contrato? Eu creo que esta pregunta xa foi respostada suficientemente no rogo anterior. A política errática de humanización no casco urbano supón unha perda de prazas de estacionamento. Ten previsto o Concello de Vilalba crear aparcamentos públicos para compensar dita perda? Tamén creo que esta pregunta xa foi contestada na número 10. Que criterio sigue o bipartito en materia urbanística para denegar zonas de aparcamento para camións no polígono e en zonas do casco urbano? Tal e como me traslada o Concelleiro de Mobilidade, a única zona na que se limitou o aparcamento de camións foi na esplanada que se atopa no centro de saúde, actualmente utilizada como aparcadoiro. Fíxose por razóns de mantemento e por prevalecer o servicio aos propios usuarios e residentes. Tras unha recente reparación, hai escasos meses na cuberta do pabillón municipal de deportes, por que segue a ter graves deficiencias? Pois porque se actuou sobre unha parte da cuberta e non está exenta de que haxa deficiencias noutras, tampouco de que haxa temporais como pasa noutras infraestructuras deste tipo. Que solución van dar aos atascos continuos na rúa Pintor López Guntín cando se cruzan dous vehículos de grandes dimensións? Pois chama a atención que esta pregunta o formule o Partido Popular, que foi o autor desa intersección e que non preveu no seu momento a posibilidade de que se cruzasen ali vehículos de grandes dimensións. Poderíamos mover os edificios un pouco hacia atrás, pero consideramos que sin dúbida non sería unha boa solución. Que medidas vai tomar o PSOE e Vilalba Berta ante as múltiples caídas de peatóns na Rúa da Prave? A verdade é que xa se facía raro un pleno da corporación sin que se pronunciase
a palabra Pravia. Entón, bueno, pois a medida que vamos a tomar é que as caídas que se producen na Rúa da Pravia non son superiores ás que se producen en calquera outra rúa das de Vilalba, e o que se está a facer, como saben vostedes, pois é unha supervisión continua desta obra e naide está exento de caer en ningún sitio, incluso no seu propio domicilio. Despois de derrochar das arcas municipais máis de 17.000 euros en redes sociais, a que se debe que dupliquen os cartéis publicitarios dependendo se a área é xestionada por PSOE ou se a área é xestionada por Vilalba Berta? Bueno, entendo que se refiren á política de comunicación e as cartelerías e as redes pois teñen o obxecto de que os veciños e veciñas saiban pois o que se fai no concello e as actuacións que acometemos cos seus impostos. En canto ao Entroido, e dado que é un goberno bipartito e de coalición, pois as actividades pois son fruto dun traballo conxunto e unha programación que dinamizará a vila e da que todos os vilalbeses e vilalbesas poderán gozar. En canto á partida presupostaria, pois non teñen nada máis que mirar no orzamento que neste momento está prorrogado para ter a resposta. Despois da programación cultural das Navidades, donde o PSOE realizou a maior programación cultural, deixando a concelleira de Vilalba Berta cunha mínima programación, quen vai levar a cabo as actividades que se van a realizar no Entroido? Que partida presupostaria ten Vilalba Berta e o PSOE para as festas de Entroido? Bueno, esta xa contestei conxuntamente coa anterior. Bueno, pasando ás preguntas do Bloque E agora Nacionalista. pasamos ao punto 17, que son as preguntas do Bloque Nacionalista Galego. Na sesión plenaria de xullo do 25, o Bloque Nacionalista Galego presentaba ao equipo do Goberno Municipal unha pregunta en relación á situación do Pradoiro centenario coñecido popularmente como Pravia, afectado de nei tempo por fungos. A alcaldesa respondía que calquera actuación que se faga ao respecto deberá ser autorizada pola Consellería de Medio Ambiente, que o Concello xa se pusera en contacto co Instituto de Biodiversidade Agraria e Desenvolvemento Rural para considerar o estado desta árbore e que se estaban pendentes da disponibilidade do profesor Antonio Regueiro, unha das mellores autoridades sobre este tipo de patoloxía, para que puidese ditaminar sobre o estado actual e posibles accións a tomar. Primeira pregunta, como está actualmente a situación? E segunda pregunta, como van ter a sensibilidade precisa para deixar, van ter a sensibilidade precisa para deixar de atentar contra esta árbore senlleira abrazándoa con cables e lámpadas en determinadas épocas festivas? Ben, pois como xa o propio Bloque Nacionalista Galego di na redacción da pregunta, pois un técnico veu a ver a árbore, fixo un informe que está a súa disposición. Ese informe foi remitido conxuntamente con unha solicitude de axuda para actuar sobre árboles senlleiras. Estamos esperando a que se resolva. E en canto á pregunta segunda, precisamente cando viñeron estes técnicos estaban instaladas as luces sobre a árbore e non fixeron ningunha consideración ao respecto e bueno, é unha práctica habitual en todos os domicilios e en todas as prácticamente na totalidade das árbores, pois que se lle coloquen algún elemento decorativo sin que pois sufran ningún risco por esta práctica. Na sesión plenaria de maio do 25, o BNG preguntaba sobre a situación contractual das dependencias municipais supostamente alugadas a persoas ou a empresas, entre elas a do Salón de Actos da Casa do Concello. A alcaldesa manifestaba descoñecer a existencia deste local, que, como case todo o mundo sabe, está localizado no penal sur da Casa Consistorial e é utilizado como lugar de votación en períodos electorais. Na sesión plenaria de xullo do 25, o BNG preguntaba novamente sobre a situación contractual da citada dependencia, respondendo a alcaldesa e reiterando que ao que realmente se refería no pleno de maio do 25 era a que non ten constancia da relación contractual algunha co Concello ao respecto. Primeira pregunta, contémplase o seu aproveitamento para o uso co que inicialmente foi creado? E segunda pregunta, reúne as condicións hixiénicas, sanitarias e de seguridade para o seu uso como ximnasio? A ver, cando preguntaron a primeira vez na sesión plenaria, a miña resposta foi no sentido de que descoñecemos a que tipo de relación contractual se refire o BNG.
esta sala que se utiliza como sala de judo é a que se utiliza para a práctica do judo na Escola Deportiva Municipal. Non temos constancia de ningunha outra relación contractual sobre esta sala. En canto a si se contempla o seu aproveitamento como salón de actos, a resposta é que non, e se reúne as condicións hixiénico-sanitarias e de seguridade para ser un gimnasio, pois descoñecémolo, posto que non é un gimnasio, é unha sala habilitada para a práctica da escola de judo. E chegamos así pois ao final da orde do día e non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Boa tarde a todos e moitas grazas.